Bos días, señoras e señores deputados, público que nos acompaña, medios de comunicación, funcionarios da Casa. Imos dar comenzo á sesión ordinaria do Pleno da Corporación Provincial correspondente ao mes de febreiro do presente ano 2025. E empezamos pola aprobación se procede da acta da sesión ordinaria celebrada o día 28 de xaneiro de 2025. Non sei se hai alguna proposta de modificación da acta. Non hai. Entón, sometemos a votación. Votamos. Votos emitidos 25, votos a favor 25, non hai votos en contra nin abstencións. Queda aprobada por unanimidade a acta. Pois pasamos ao punto número 2, que é a declaración institucional con motivo do Día Internacional da Muller, do día 8 de marzo, o vindeiro mes de marzo. Hai unha declaración consensuada polos tres voceiros dos tres grupos representados na corporación, por lo tanto, dámola por leída, se lles parece, aprobámola por aclamación. Moi ben, pasamos ao punto 3, que tamén sería outra declaración institucional con motivo do Día Mundial das Enfermedades Raras do ano 2025, e tamén se dan as mesmas circunstancias, é dicir, hai un texto acordado e asinado polos voceiros, así que se lles parece tamén o damos a aprobar por aclamación. De acordo, pois queda aprobada tamén. E pasamos ao punto número 4, que é unha proposta de modificación no anexo de subvencións nominativas do orzamento da Deputación de 2025. Dictamen da Comisión, por favor. A Comisión Informativa de Economía, Recaudación e Facenda Especial de Contas, por maioría, coa abstención de señores deputados don José Demetrio Salgueiro Rapa, don Luís Fernández Guitián e don Francisco Javier Balado Teijeiro, representantes do Grupo Provincial Popular, acorde informar favorablemente a proposta sinalada no epígrafe e propoñer ao Pleno a súa aprobación se procede. Moitas gracias, señor secretario. Alguna intervención? Non se produce, por lo tanto, votamos. Votos emitidos 25, a favor 13, en contra non hai, abstencións 12, queda, por tanto, aprobada. Pasamos ao punto número 5, que é proposta relativa á ampliación de delegación de competencias no imposto sobre actividades económicas do Concello de Xove. Dictamen da Comisión, por favor. A Comisión Informativa de Economía, Recaudación, Facenda Especial de Contas, por unanimidade, acorde informar favorablemente a proposta sinalada no epígrafe e propoñer ao Pleno a súa aprobación se procede. Moitas gracias, señor secretario. Alguna intervención? Non se produce, por lo tanto, sometemos tamén a votación. Votamos. A ver se fomos un poquinho máis dilixentes na votación. Se non, vamos a poñer un tempo, como está no Parlamento, para votar, e o que non vota queda sin votar. Porque non podemos estar esperando 10 segundos a que alguén lle dé o dedo. Hai que estar concentrados no que hai que estar. Así que se estamos votando, estamos votando. Votos emitidos 25, a favor 25, non hai votos en contra nin abstencións. Queda tamén, por tanto, aprobada esta proposta. Pasamos ao punto número 6, que é proposta de aprobación se procede da actividade económica e réxime xurídico do Centro de Atención a Persoas Maiores de Becerrea. Dictamen da Comisión, por favor. A Comisión Informativa de Asuntos do Pleno, por maioría, coa abstención de señores deputados don José Ángel Santos Sánchez, don José Pardo Lombao e don Armando Castós Alvariño, membros do Grupo Provincial Popular, acorda ditaminar favorablemente a proposta presentada e levala ao Pleno para a súa aprobación se procede. Moitas gracias, señor secretario. Para expoñer
a proposta ao conxunto do Pleno, ten a palabra don Pablo Rivera. Moitas grazas, señor presidente, señoras e señores deputados. Hoxe traemos aquí unha moción de certa relevancia, unha moción relativa á posta en marcha da residencia de Becerreá, unha proposta na que, se me permiten, quero agradecer a confianza do propio presidente na institución depositada na Comisión de Estudos, que elaborou esta rigurosa proposta, a pesar das dificultades, do ruído xerado con moita intención. Hai que decir que o presidente puxo a Diputación ao servizo deste proxecto, demostrando unha vez máis o compromiso firme cas persoas maiores e co benestar social na nosa provincia. Quero recoñecer, como non pode ser de outra maneira, o traballo incansable de todos os membros da Comisión, a miña compañeira voceira do Partido Socialista, a Secretaría, Intervención, Recursos Humanos, Contratación e, como non, o Servicio de Benestar, porque sen o seu esforzo durante estes 4 meses, insisto, a pesar da presión, a pesar do ruído, a pesar de tratar de enfangar o traballo que se estaba facendo desde esta institución, hoxe temos aquí unha proposta que se traduce en 300 páxinas, unha proposta necesaria para poñer en marcha a residencia de Becerreá, unha proposta que se traduce, aparte desas 300 páxinas, para que a xente nos entenda, na aprobación inicial da memoria relativa aos aspectos social, xurídico, técnico e financiero do centro e o seu modelo de xestión, así como a exposición pública desta mesma memoria. Ademais, propoñemos a aprobación inicial da ordenanza de acceso ao servizo de residencial e centro diurno de día, así como regulamentos de réxime interno destes servicios e tamén o seu réxime xurídico. Sen este importante paso, a apertura da residencia de Becerreá sería imposible. Houve un traballo duro, houve un traballo técnico moi riguroso para garantir a posta en marcha deste proxecto e quero agradecer a confianza tanto do presidente, insisto, como de todos os técnicos que traballaron arreo durante estes meses. Pero permitídeme, porque creo que é o momento de dicilo para aqueles que non confiaban en que este goberno tirase para diante e apostase pola residencia de Becerreá, quero aproveitar o momento para poñer o foco en dúas cuestións. Primeiro, unha ten que ver co modelo desta residencia. Sempre se dixo que esta residencia non encaixaba no modelo tradicional que temos. Isto non vai en detrimento absoluto na conservación e preservación do modelo público desta institución, pero quero destacar que é un modelo faraónico en comparación co modelo básico que temos de entre 30 e 40 residencias. No seu día, artellada entre un tránsfuga e o Partido Popular, fundamentalmente, que se empeñaron en forzar unha residencia que non encaixaba para nada co modelo, e que demostraron, no caso do Concello de Becerreá, unha falta de compromiso e tratar de manipular a moita xente, enganar a moita xente, decirlle que nós non estábamos facendo nada, que non se iba a abrir esta residencia, e hoxe, insisto, dase un paso, e sobre todo importante, porque lle recordo que se polo Concello de Becerreá dependese, a día de hoxe nin luz habería nesa residencia. E permítanme tamén que faga unha pequena reflexión acerca das palabras que pronunciou a propia conselleira de Política Social o pasado fin de semana, palabras que calquera que sepa un pouco de política sabe que están metidas a calzador, nunha reportaxe a dobre páxina onde non fala absolutamente nada do sistema residencial da Xunta de Galicia, pero cuestiona con dureza, e iso non lle vou a permitir, a unha conselleira nin a calquera outra persoa que cuestione o noso modelo. O noso modelo é un modelo público, é un modelo do que podemos presumir incluso fora das nosas fronteiras, é un modelo que foi referente no PERTE social e que unha conselleira de Política Social que ten sobre as súas costas a responsabilidade de ter a 15.000 persoas abandonadas e 10.000 dependentes en valorar,
pois xa di moito da catadura moral dunha persoa que cuestiona o noso modelo. É bastante lamentable que unha consellera que nin se dignara a visitar as nosas residencias, que propugna un modelo de residencias a raíz do COVID como noso, precisamente, faga unhas declaracións nese sentido. Cando a Xunta de Galicia non asume ningún só céntimo da financiación da residencia, recordemos que si Becerreá se vai abrir e gracias ao impulso da Deputación de Lugo, como está a facer nas outras 9 residencias, que somos un modelo de referencia e que vamos a seguir traballando a prol dos veciños e veciñas de Becerreá. Moitas gracias, señor Rivera. Para expoñer a posición do Grupo Popular, ten a palabra don Antonio Meijide. Moitas gracias, presidente. Bueno, non vou entrar en falar de transfugismo nin de noticias de prensa e demais, porque creo que a clave de hoxe é falar da residencia de Becerreá. Non sei se lle importa moito o deputado intervinte polo Partido Socialista, pero a min, polo menos, sí. Por tanto, o transfugismo deixo yo para vostede, para as súas comidas ou para as súas reunións internas. A proposta que traen hoxe aquí non é a apertura, non intenten enganar, simplemente a aprobación dunha memoria, dun estudio económico encargado a unha empresa, pero, ademais, é unha proposta ambigua. É unha proposta que para nada di a realidade do que queren facer coa residencia de Becerreá e, sobre todo, tampouco responde á pregunta clara, inequívoca e máis importante, e é cando vai a abrir a residencia de Becerreá. Cando vai a salir a contratación á residencia de Becerreá? Cando realmente vamos a ter realidades sobre a mesa e cando vamos a ter a oportunidade de saber a fecha real de apertura desa residencia? Porque hoxe o que presentou o señor Rivera e o equipo de goberno do Bloque Nacionalista e do Partido Socialista, pois simplemente, como digo, pois non sabemos se outra fuxida cara adiante máis, pero o que está claro é que nada concreto. Queda un largo camiño e hoxe comeza a conta atrás. Hoxe van a demostrar se efectivamente teñen intención de abrilo ou non. Se nunha semana, se en 2 meses non está presentado a licitación este expediente, evidentemente que non terán ningún tipo de intención de abrilo. Pero hoxe o que queda claro é que certifican que o seu modelo é fracasado. Sobre todo, certifican que o seu modelo é privatizador. O das residencias que teñen abertas a día de hoxe e a que pensan abrir a partir de hoxe, se é certo o que nos traen nesta memoria. Certifican o fracaso do seu proxecto, das súas residencias e da súa ideoloxía. Hoxe renuncian á súa ideoloxía socialista, a súa ideoloxía de esquerdas. Bueno, relativamente creo que non renuncian porque nunca tiveron e porque a privatización sempre foi nos seus xenes, no Partido Socialista e tamén moi especialmente no Bloque Nacionalista Galego. Son os reyes da privatización e hoxe deféndena durante 298 páginas deste expediente que hoxe aprobamos neste salón de plenos, no cal pretenden entregar con un canon de 0 euros a unha empresa privada un investimento de preto de 5 millóns de euros, aínda que a baixa o fixo un pouco menos de todos os veciños da provincia de Lugo. 96 prazas, 40 de centro de día que lle darán en xestión indirecta, en réximen de xestión indirecta de concesión de servicios a riesgo e ventura o 100% a unha empresa privada. Isto é a esquerda desta Deputación. Por tanto, hoxe caense as mentiras do PSOE e do BNG, cae a ideoloxía, se que algún día a tiveron, e, sobre todo, pois recoñecen explícitamente que mentían. Igual que mentían cando nós decíamos que non había cartos nestes orzamentos para equipar esa residencia e hoxe dannos a razón de que non había cartos nestes orzamentos ni no plan de contratación para equipar esta residencia. Porque, efectivamente, quen vai a poñer os cartos para equipar a residencia, 1.394.000 euros, se non me falla a memoria, pois vai nos opoñer unha empresa privada. Privada o 100%. Esta é a realidade. A súa ideoloxía. Señora Pontón, estou deseando ver como vai intervir no Parlamento a partir de agora, cando fale de modelos privatizadores, cando os seus pupilos lucenses falan pola privatización integral. Estou deseando ver como critican a calquera outra iniciativa de calquera outra administración dentro do Partido Socialista, cando hoxe, durante 298 páginas, falan o 100% de privatización. E máis, estou deseando que nos aclaren outra cousa. E son as tarifas. Teránnos que explicar porque vai haber veciños de primeira e de segunda na provincia de Lugo. As tarifas que vostedes plantexan hoxe aquí é para unha tarifa base xeral de persona autónoma 1.750 euros, tarifa base xeral dependente 2.200 euros, centro de día 375 euros e transporte 165 euros. Miren, un dependente, según nas súas residencias, en Navia ou en Pedrofita, según as súas propias tarifas, pagaría 1.390 euros. Paga 1.390 euros. Isto que quere dicir? Que un veciño de Becerreá vai a pagar
60% máis mensualmente que un veciño de Pedrafita. É dicir, que vostedes teñen veciños de primeira nos seus concellos e veciños de segunda. E isto é o que nos teñen que aclarar, porque dentro do Partido Popular, evidentemente, entenderán que non podemos comprender que dúas residencias da Diputación teñan un sobrecuste, unha dun 60% sobre a do lado. Ou que pasa? En 10 kilómetros de distancia hai ese sobrecoste tan importante para as arcas públicas, pero sobre todo para os petos dos veciños desta provincia. Terán que aclarar por que é un 60% máis caro esta residencia co resto de residencias da rede da Diputación. Porque aquí hai un modelo de negocio de 78 millóns de euros durante os próximos 25 euros. Para as cales prevén beneficios de entre 220.000 e 360.000 euros anuais netos, limpios para a empresa, e, ademais, un beneficio neto de 10,6%, que non é pouca cousa, que supoño que de economía algo sabe. Gracias, don Antonio. Por o Grupo do BNG ten ahora a palabra don Efrén. Grazas, señor presidente. Bueno, hoxe toca falar da residencia de Becerreá, pero moito que lle pese o Partido Popular tamén toca falar do abandono da Xunta de Galicia aos maiores da nosa provincia e se hai que buscar culpables de que Becerreá ainda non teña a residencia de maiores, pois hai que mirar para o Partido Popular, hai que mirar para o seu alcalde, pero eu xa teño contado aquí que no bipartito se fixe unha proposta de residencia moi parecida ao modelo que despois implantou nesta Diputación, con, bueno, xa nos pasaron e xa se negaba o Partido Popular de cheo naquel momento, que o alcalde era do Partido Popular, e despois seguiron negándose e moléstalle falar de tránsfugas, pero, home, o Partido Popular co transfugismo xoga, pero todos os días, só hai que abrir a prensa e cada vez que pode aliarse con un tránsfuga, faino. E fixérono para reventar o modelo que, mire, xa non é só que se demostre que se ha acertado, e que veo a pandemia, o modelo xa estaba iniciado antes, e a Organización Mundial da Saúde dixo que tiñan que ser as residencias dese tamaño e non como a que acordaron o tránsfuga e o Partido Popular. Por lo tanto, vostedes reventaron o modelo de residencias sostibles tanto nos cuidados como económicamente. Claro, ustedes ven aquí a decir que nos renunciamos. Mire, nós o que facemos é o posible para que o desaguisado que montaron entre o Partido Popular e o señor Martínez, que a residencia de Becerreá sexa unha realidade. E parece que algo leo do informe, pero no informe tamén se di, e nas conclusións, que hai que optar por este modelo por a falta de apoio da Xunta de Galiza. 0 euros, fíjese, 0 euros para a construción e 0 euros para o seu mantemento. En 15 anos, 0 residencias abertas nesta provincia. Ese é o balance do Partido Popular en canto a cuidados, para que veñan aquí a darnos lecciones de sobre como gestionar. Claro, dá tantas lecciones que dice que isto non vale para nada, só é un trámite que é obligatorio na administración para votar a andar a residencia de Sarria, a residencia de Becerreá. Por lo tanto, a súa intervención ven a lavar a cara, a intentar lavar a cara a ausencia de inversións da Xunta de Galicia con todas as competencias e a chapuza que fixeron de facer unha macroresidencia que dista moito de ser unha residencia municipal e supracomarcal incluso, simplemente por xenerar, venderon a idea co señor Martínez simplemente por xerar división e embarrar máis o territorio. E, claro, ese balón envenenado tocounos a nós. Bueno, a verdad é que a nadie lle pode sorprender que a nós é un modelo da externalización que non nos gusta, pero é certo que cos mimbres que nos deixaron e que sin ningún apoio da Xunta de Galiza, porque non está, nin se lle espera, home, houbérame parecido moito máis digno por parte dunha conselleira que ten as competencias e ten o diñeiro que nesa entrevista houbera tendido a mao a falar con a Diputación de Lugo e a ver como podía a Xunta poñer parte, non só na residencia de Becerreá, sino en todas as que hai abertas e as que están por abrir, pero eso non. Vostedes poden gastar o diñeiro do Partido Popular en comprar uns petos amarelos, pero o diñeiro da Xunta de Galicia invertilo en cuidar os maiores, pois xa lles costa moito máis.
Polo tanto, hoxe o que se demostra que vostedes e o alcalde de Becerreá mentía cando decía que esta Diputación non quería dar pasos adiantes para abrir a residencia de Becerreá, e é un paso adiante que xa lle digo. A verdade é que a nós doinos especialmente o modelo por o que hai que actuar, non é un modelo que defende o BNG. No propio acordo decimos que non é unha renuncia á rede pública de residencias, as seguintes vamos manter o modelo, e máis alá de que vostedes queiran facer causa deso, se leo o informe ve claramente que a intención deste goberno non é ir por a vía privatizadora, pero deixáronos unha residencia que é inasumible para unha diputación do tamaño da de Lugo. Polo tanto, bueno, hoxe que é un paso importante adiante para que esa residencia se abra. Moitas gracias, don Efrén. Segundo turno, señor Rivera. Pareceume entenderlle, señora Meijide, que entendía algo de economía, pero o seu partido tamén entende de transfugismo e de comprar vontades. Os feitos me remito bastante recentes. Diríalle tantas cousas, señora Meijide, acerca desto, pero, bueno, a verdad que me vou a circunscribir a algunhas partes do seu discurso, que se yo quere pasar o equipo da conselleira, supoño que habrá ganado algún punto, pero a realidade é moi tozuda. Nin un só euro para a residencia de Becerreá, voulle dar algún titular, da Xunta de Galicia non aportou ningún só euro. O modelo de residencias da Deputación de Lugo segue plenamente vixente, por moito que se empeñen en retorcer a realidade. Para falar do noso modelo hai que coñecelo, e ningún membro do Partido Popular o coñece, nin a propia conselleira. Bueno, mellor sí, porque nos manda moitas inspeccións, as que non manda as residencias da Xunta e as residencias privadas mándolas a nós. Pero ata os propios inspectores se sorprenden do ben que funciona o noso modelo. Pouco teñen que escribir cando fan os seus partes, bastante habituais. Por certo, sorpréndeme tamén que critique con esa contundencia o informe da Comisión de Estudo, porque parece que o escribín eu. Pois escribíronllo os técnicos máis relevantes desta casa. Que pasa? Que os que informan altri valen e os que informan isto non valen ou que? Eso de que vostede cuestione persistentemente os informes dos técnicos desta casa non lle me gusta un pelo, porque lle podo asegurar que na miña experiencia política non coincidín con técnicos de maior capacidade cos que redactaron este informe da Comisión de Estudio. Así que eu creo que se ten que centrar, que non se poña nerviosa a conselleira, que sei que ten moita xente e moitos mortos ás súas espaldas por non haber feito o que ten que facer, que está en tela de xuízo. Considero que incluso o propio presidente Rueda non lle gustan moito estas declaracións do estilo da que fixo o conselleiro de Sanidade, o conselleiro do Mar, non lle gustan un pelo porque distorsionan a realidade. A realidade é que nós, a Deputación de Lugo e este goberno, hoxe dá un paso adiante para a apertura do Centro de Atención a Maiores de Becerreá. E o fai con transparencia, con solvencia e cun compromiso claro con todos os seus veciños e veciñas. E non se preocupe, xa irá sabendo como vai evolucionando isto. Vamos a axilizar as cuestións, os veciños de Becerreá van a estar perfectamente cuidados e preservados e ao mesmo nivel co resto de residencias. Vai haber un control público. E os deberes non os pon vostede a min, poño eu a eu. Vote a favor desta moción. Moitas gracias, señor Rivera. Señora Meijide. Moitas gracias, presidente. Dice o BNG, o señor Castro, que cos mimbres que nos deixaron, oigan, levan 18 anos gobernando, pero vostede ainda non é consciente do tempo que levan aquí gobernando nesta Diputación para dicir os mimbres que nos deixaron, que de verdade hai que escutar cada tontería, aparte de citar 45.000 veces o Partido Popular, que é o único que debe conocer no seu vocabulario. Home, de comprar vontade, señor Rivera, imagino que saberá tamén o seu presidente, que andaba cachequera de paseo pola zona norte da nosa provincia estes días, despois de anos de abandono, eso sí. Vamos a ver. 116 peticións dicen que hai pendientes no entorno a día de hoxe xa para unha residencia. Por tanto, vostedes deberían explicar por que nunha residencia que hoxe din que se pode abrir con un coste de 0 euros
para as arcas da Diputación Provincial e van anos esperando. 0 euros é o que lle vai costar a Diputación este expediente de contratación en caso de que o leven a bon porto, porque eso é o que non sabemos. Xa lle digo, denos a data de licitación, porque todavía non o dixo. Agardo que en menos de 2 meses, porque senón sería unha mentira máis esta proposición que hoxe traen aquí. Miren, decían que non había alegacións no seu expediente, aínda que despois falaban ou facían alusión a 4 alegacións. Pero digolle, seguramente hai alegacións ao longo deste expediente durante estes próximos 30 días sobre as tarifas. Sobre as tarifas porque entendo que os veciños de Becerreá de toda a comarca non lles gustará pagar un 60% máis por unha plaza do que pagan os veciños de Pedrafita ou de Navia. Recoñecen a súa incapacidade de xestionar e, sobre todo, recoñecen que hoxe morreu neste salón de plenos a ideoloxía de esquerda, polo menos a que vostedes defendían. Hoxe é o entierro da ideoloxía de esquerda, especialmente do Bloque Nacionalista Galego, porque agardo ese comunicado de Ana Pontón dicindo que non avala o que están facendo hoxe aquí. Do contrario, será que, efectivamente, ao final son máis privatizadores que naide. Dito todo isto, hoxe van a ter a nosa abstención. Fagan o que queiran, evidentemente. Evidentemente, se este é o seu modelo, nós imos a permitir que o leven adiante, con total tranquilidade, porque creemos que se para vostedes este é o mellor modelo, adiante, léveno adiante, sin ningún tipo de problema. Non imos a ser un impedimento para aplicalo, ni moito menos. Todo o noso apoio. Fagan o que queiran. Agora sí, tamén lles digo, acabaronse as excusas. Hoxe decidiron o modelo de gestión que queren aplicar, 100% privado. Hoxe decidiron quen vai a pagar o equipamento, o empresario. Hoxe decidiron canto van a pagar os usuarios, un 60% máis que en Pedrafita ou que en Navia. Hoxe decidiron que vai a ganar o empresario, un 10,8% e unha media de 220.000 a 357.000 euros anuales de beneficio neto. Hoxe decidiron como queren abrir a residencia de Becerreá e que lles vai a costar 0 euros. Só falta que nos digan cando vai a estar licitado e cando se vai a abrir a residencia. E se van a xerar veciños de primeira e veciños de segunda. Un precio para Navia, un precio para Pedrafita e un 60% máis caro para os veciños de Becerreá. Pero, aínda así, contan con o noso apoio e con a nosa abstención. Moitas gracias, señora Mejide. Segundo turno, señor Castro. Bueno, señora Mejide, non lle gusta que fale do Partido Popular, pero un abandono máis aos centros de atención a maiores desta provincia. Mire, vostede gustalle moito facer política barata, pero o modelo do BNG está moi claro. Cando estivemos na Xunta de Galiza, empezamos a construir o Consorcio Galego de Benestar Social, que vostedes desmantelaron, pero se eso hubiéramos seguido no goberno ou se vostedes non o hubieran desmantelado, pois seguramente esta Diputación non tiña que invertir moitísimo diñeiro nos centros de atención a maiores desta provincia, porque o faría quen ten as competencias, quen ten o diñeiro e que ten a capacidade para montar unha rede pública galega que dé atención a todos os maiores desta provincia e das outras tres. Pero, evidentemente, o Partido Popular non está centrado na atención aos maiores e vese na súa falta de inversión e vese tamén nas súas declaraciones, que está máis preocupada de decir se o BNG entra en algunha contradición. Pois mire, nos sí que nos deixaron un morto, porque vostede parece que non seguía moi de preto a política cando non era diputado, pero isto fixeron, non hai tantos anos entre vostedes e o señor Martínez, concretamente entre a señora Candia e o señor Martínez. Algúns decían que eran os pactos de algún bar por aí, que hasta se reunían nun bar para que fora así un pouco máis público. E daí salió esta residencia. Non sei a quen quere engañar dicindo que hai 18 anos que alguén decidiu este modelo. E, de feito, é evidente que todas as demais teñen unha tipoloxía similar, moi similar, adaptadas aos tamaños de cada concello, e esta é desproporcionada. Calquera ven aquí un extraterrestre, enséñanllas e calquera sabe que esa decisión foi diferente. E non foi pensando nin nos intereses de Becerreá, nin nos intereses desta casa, nin nos intereses das persoas maiores. Foi pensando nos acordos do Partido Popular e o señor Martínez para, vaya usted saber, a que contraprestaciones fixeron, que eran, o que levou a todo aquel mandato que no que nós non estábamos no goberno, por certo. Pero iso non é o importante. O importante é o que lle decía. Non lle gusta que cite o Partido Popular, pero o Partido Popular abandona os maiores non financiando
os centros de atención a maiores, non financia o seu mantemento e hoxe, ademais, que vostedes, mire, non sei que nos costa este voto, costanos e moito, pero vostedes que defenden un modelo privatizador e, aún así, van a abandonar os maiores de BCRA. Nada novo, nada que non me pudera esperar, pero a realidade é que, como dixen moitas veces, se hai centros de atención a maiores, non é gracias ao Partido Popular, senón a pesar do Partido Popular e gracias ao goberno desta Diputación. Moitas gracias, señor Castro. Turno de peche. Señor Rivera. Sí, moi brevemente, tamén quero agradecer aos compañeros do equipo de goberno a súa vontade de facer política de mayúsculas. Tamén me dirixo a xente que está hoxe aquí arriba, porque hoxe acabas a festa, aquí están vendo que se acaban de quitar as caretas, o Partido Popular non apoia a apertura da residencia de BCRA, apoiaron a Comisión de Estudio, pero non apoian o informe derivado da Comisión de Estudio, un informe técnico, é algo incoherente. Por favor, sepárense desta xente, porque esta xente non lles vai abrir a residencia de BCRA, non puxe un peso, non puxe un céntimo, xogou ca vosa vontade, ca vosa boa vontade. Confiade en nós, porque nós vamos abrir a residencia de BCRA. Este é un paso importantísimo. Estade tranquilos, non fagades caso das barbaridades que se dinden daqui, porque os dereitos dos veciños e veciñas nacidos en BCRA con esa residencia estarán igualmente preservados co do resto de residencias. Moitas grazas. Moitas gracias, señor Rivera. Pois, rematado o debate desta proposta, sometémola a votación. Votamos. Votos emitidos 25, votos a favor 13, non hai votos en contra, abstencións 12. Queda, por tanto, aprobada a proposta para aprobar o estudio económico e xurídico para abrir a residencia de maiores de BCRA. Pasamos ao punto número 7, que é unha proposta de Goberno para solicitar á Xunta de Galicia a aprobación da lei e posta en marcha dunha valedoría da igualdade. Ditame da Comisión, por favor. Comisión Informativa de Asuntos do Pleno, por maioría, coa abstención dos señores deputados don José Ángel Santos Sánchez, don José Pardo Lombao e don Armando Castro. Señores de Seguridade, identifiquen a todas as persoas que están aquí hoxe. Vayan desalojando o pleno, por favor. Identifiquen a todos. Por favor, os servicios da Diputación recollen estes papeles. Xa comunicarles a todos hai posibilidade durante 3 meses de poder asistir a isto. Moitas gracias. Reanudamos a sesión. Estaba o señor secretario lendo o dictamen do punto número 7. Continúe, por favor.
A Comisión Informativa de Asuntos do Pleno, por maioría, co abstención dos señores deputados don José Ángel Santos Sánchez, don José Pardo Lombao e don Armando Castos Alvariño, membros do Grupo Provincial Popular, acorda dictaminar favorablemente a proposta presentada e leválo a pleno para a súa aprobación se procede. Moitas gracias, señor secretario. Para expoñer a iniciativa ten a palabra a dona Iria Castro. Grazas, presidente. Bo día a todos e a todas. Hoxe traemos a este pleno unha proposta para mellorar os instrumentos existentes á disposición das galegas e os galegos cunha nova autoridade independente que actúe en cuestións de posible discriminación por razón de xénero. Dende o BNG sempre contribuímos a impulsar grandes avances legislativos que fixeron e fan de Galiza un país pioneiro, como a Lei de Violencia Machista de 2007, impulsada por Carme Adán na Secretaría Xeral de Igualdade, que xa aplicaba as recomendacións que se recollerían anos despois no Convenio de Istambul e que o Estado tardaría en ratificar. Impulsamos tamén, en 2016, a reforma da Lei de Violencia para incluir as axudas periódicas para mulleres vítimas de violencia de xénero para que as poidan pedir todo o ano. Impulsamos tamén en 2021 esa modificación tan necesaria que era que se recollese a figura da violencia vicaria, antes incluso que no Estado español, e logramos unanimidade. Por outra banda, tamén en 2021, o BNG foi pioneiro en presentar a proposición de lei Ángeles Alvariño que incorporou a perspectiva de xénero na universidade e na investigación e que foi aprobada por unanimidade no Parlamento galego. Esta lei, a Ángeles Alvariño, garante a igualdade real entre mulleres e homes na universidade e establece a obriga de todos os organismos públicos e privados de incorporar mecanismos correctores nas diferentes convocatorias de I+D+I para que o tempo por cuidado de fillas e fillos non supoña unha discriminación nos procesos de avaliación. E agora, con esta proposta, queremos que o noso país siga avanzando en dereitos, non queremos que se estanque. A valedoría de igualdade é un instrumento moi necesario que creemos que se debería engadir aos diferentes instrumentos que hai xa en igualdade. En 2024, o PP impulsou unha reforma da Lei de Igualdade que, en vez dunha lei, parecía un refrito de propostas sen sentido e a que o BNG presentou 87 enmendas, porque o que nós buscábamos e o que buscamos son cambios reais, non cambios de cara á galería. Presentamos emendas contra a desigualdade económica para blindar dereitos sexuais e reproductivos, para avanzar na conciliación, esta mesma creación da valedoría da igualdade, que non se aceptou, a creación dun Instituto de Mulleres, unha rede pública de centros de atención á saúde sexual, unha oficina virtual de denuncia de violencia digital, etc. A reforma da lei que se presentou a esta reforma só aceptaron 17 enmendas con correccións terminolóxicas ou lixeirísimos compromisos que non valen para a sociedade de hoxendía, que fan que esa lei sexa insuficiente. De feito, nesa lei apróbase impulsar no prazo dun ano o Estatuto de Mulleres e do Mar que tiveron que ratificar a proposta polas queixas do sector e hoxe, un ano máis tarde, aínda non se cumpriu. Pero temos hoxe unha nova oportunidade para traballar a prol desta proposta para a creación deste novo organismo que vai directo ás empresas privadas para facilitar o cumprimento das leis de igualdade, para mediar en calquera caso e para facilitar a resolución de casos de acoso, e incluso para propoñer mecanismos de coordinación entre a administración pública e o sector privado. Pedímoslle hoxe que teñan en conta esta proposta e que a voten a favor. Moitas grazas. Moitas gracias, dona Iria. Polo Grupo do Popular, tengo a palabra don Demetrio Salgueiro. Buenos días. Moitas gracias, señor presidente. A igualdade de xénero é unha cuestión a que todos somos responsables. Aínda que a situación avanzou nos últimos ámbitos da sociedade, tamén é certo que siguen existindo desigualdades entre homes e mulleres e sigue habendo obstáculos que supoñen consecuencias negativas a todos os niveis. Por iso, precisamos sempre de políticas públicas que adopten medidas cas que poder eliminar todas as formas de discriminación contra as mulleres, ademais de suprimir todas as barreiras de xénero que imposibilitan a igualdade real e efectiva. A máis inhumana das discriminacións é, por suposto, a dos asesinatos por violencia de xénero, contra a que debemos seguir loitando conxuntamente ata a súa erradicación. Neste sentido, a Xunta de Galicia ven facendo un gran esforzo que fai que a nosa comunidade sexa pioneira a nivel estatal, cunha aposta firme pola corresponsabilidade, a conciliación e a sensibilización, apostando por un feminismo inclusivo, reivindicativo e dialogante, no que caben todas, pero tamén todos. Neste 2025 destínanse máis de 28 millóns de euros á promoción da igualdade. Estáse a impulsar
unha maior educación e investigación e situando a mocidade como público obxectivo das medidas. Estánse a reforzar tamén as axudas a concellos para programas de igualdade, que aumentan un 30% o seu orzamento, e continúanse impulsando os centros de información á muller de Galicia con maior investimento na historia nestes centros. A Xunta de Galicia sigue incrementando e reforzando tamén as medidas e recursos que permitan atallar o cruel crime da vida contra as mulleres. A Dirección Xeral de Loita contra a Violencia conta con 28,3 millóns de orzamento. Destínanse máis de 8,2 a atención ás víctimas, deles 4,3 millóns en axudas directas e periódicas. E, así mesmo, apóstase pola inserción laboral das mulleres, destinando 3,8 millóns ao fomento da contratación por concellos e entidades sociais. Ademais, existen axudas para darlles solución habitacional, asistencial, xurídica, gratuita, reforzo da rede galega de acollemento e atención ás vítimas 24 horas. E tamén axudas a mulleres que buscan poñer en marcha os seus propios proxectos. Liñas de apoio para a conciliación a través de entidades de iniciativa social e liñas de apoio a AMPAs para programas de conciliación, igualdade e prevención da violencia. Tamén unha liña de apoio ao asociacionismo femenino e tamén a federacións provinciais de mulleres rurais, así como áreas de sensibilización e puntos lila e arcoíris nos festivais, atendendo sobre todo aos xóvenes. En definitiva, podese decir, sin ninguna dúbida, que a promoción da igualdade e a loita contra a violencia de xénero son dos pilares fundamentais da acción de goberno da Xunta de Galicia. Podemos afirmar que estas medidas son unha mostra de que existe unha forma de facer política de igualdade que é seria, rigurosa e eficaz, con feitos concretos. Iso é o que busca o Partido Popular, porque estamos ante un tema con que non se pode frivolizar. Outra forma de facer política de igualdade é a que hoxe traen a pleno, a través do feminismo de panfleto, da ocurrencia e da creación de novos chiringuitos, como é a creación dunha valedoría de igualdade. Por certo, unha das primeiras accións que teria que facer esta hipotética valedoría entendo que sería contra o brazo sindical do BNG, pola campaña vergoñenta e repugnante contra a conselleira de Política Social de Igualdade, é dicir, contra unha muller simplemente polo feito de ser muller, algo que non pasaría se fose un home. Este é o modelo que sigue o BNG. Este é o respeto hacia a muller que sigue o BNG. Isto non pasaría se fose un home. Unha campaña que amosa as incoherencias deste partido. Ou non lles parece machista esta campaña? Non lles parece machista? Xa sabemos que non aceptan leccións de feminismo, como nunca aceptaron leccións de nada. Tampouco pretendemos darlla, alá vostedes, cas súas políticas. Pero aínda seguimos esperando que a señora Pontón condene con rotundidade este feito, algo que de momento aínda non fixo, e non se limite a dar leccións, senón que predique co exemplo. Moitas gracias. Moitas gracias, don Demetrio. Por o Grupo Socialista ten a palabra dona Marisol Morandeira. Grazas, señor presidente, compañeiros, diputados e diputadas. Esta proposta de goberno quere chamar a atención sobre a necesidade de seguir traballando para impulsar os mecanismos que fagan realmente as políticas de igualdade. Todos os avances en igualdade na historia democrática do noso país viñeron da man do socialismo, dende o permiso de paternidade ata as dúas leis de interrupción voluntaria do embarazo, dende a lei contra a violencia de xénero, a lei de igualdade. A igualdade para o PSOE é un principio fundamental e irrenunciable. O noso proxecto de goberno pasa por incluir a igualdade como eixo prioritario, vertebrador e transversal a todas as áreas, desde o deporte ata a loita contra a violencia de xénero ou os dereitos sexuais e reproductivos, e só así se conseguirá esa igualdade. Os países máis igualitarios e cos índices máis elevados de participación equilibrada por sexos na toma de decisións tamén son os máis desenvolvidos e os que obteñen os mellores resultados económicos. E, aínda que temos avanzado moito, queida moito camiño por percorrer para acadar unha igualdade real e efectiva.
Entre os principais compromisos das e dos socialistas atópanse a erradicar a violencia de xénero. Para isto, traballouse nestes días pasados para renovar ese pacto de Estado contra a violencia de xénero, incluindo medidas que incrementen a prevención, protección e asistencia ás mulleres. Nós sí que apostamos por unha economía de igualdade. A pesar dos avances legislativos en materia laboral, a reforma laboral, o incremento do SMI que afecta maioritariamente ás mulleres, as diferencias entre homes e mulleres son aínda un lastre para a nosa democracia. Temos o firme compromiso de acabar coa fenda salarial que aínda existe en moitos ámbitos, de avanzar cara a unha eficacia corresponsabilidade nos cuidados que sitúe a homes e mulleres no mesmo plano no mercado laboral, de garantir a paridade real coa presenza de mulleres en todos os espazos de poder do sector público, porque, como ben se ve nesa bancada que teño enfrente, a pesar de todas as leis que fixemos para que as mulleres poidan estar representadas en todas e cada unha das nosas administracións, todavía hai xeito de evitalas, de puentealas e conseguir que entre 12 diputados do Partido Popular na provincia de Lugo ningún deles sexa unha muller. Hai que apostar por políticas que favorezan e melloren a integración laboral das mulleres nas ocupacións de ciencia, tecnoloxía, enxeñería e matemáticas, empezando pola sensibilización e a promoción na infancia e na xuventude. As e os socialistas queremos unha democracia paritaria, co obxectivo de conseguir esa representación equilibrada entre mulleres e homes en todos os eidos en todas as institucións. As mulleres somos o 51% da población, polo que a visión e as aportacións das mulleres teñen que estar nos órganos de decisión, senón nunca acadaremos esa igualdade. É verdade que a igualdade ten que vir da man de homes e mulleres. Pero en Galicia o menosprezo ao papel da loita contra a igualdade comezou baixo a presidencia do señor Feijóo, que suprimiu o Servicio Galego de Igualdade no ano 2010 e culminouno o señor Rueda, en primeiro lugar quitándolle o rango de Secretaría Xeral ás políticas de igualdade, en segundo lugar desligando as políticas de igualdade da loita contra a violencia do xénero, dando a entender que a orixe desta violencia non é o machismo. A ausencia de igualdade entre mulleres e homes. Este novo organigrama, sumado á dependencia das políticas de igualdade da Consellería de Política Social, que nos devolve a unha visión totalmente asistencialista, carente da necesaria abordaxe integral das discriminacións por razón de sexo. Fainos retroceder máis de 2 décadas na concepción das políticas de igualdade, defendendo así as mesmas teses que os seus socios da extrema dereita. Xa na cuarta Conferencia Mundial da Muller en Pequín, no 1995, se consolidou o principio de transversalidade, deixando claro que o principio de igualdade entre mulleres e homes nunca chegaría a facerse efectivo se a súa aplicación continuaba facéndose de maneira sectorial e illada. Pero esta aplicación de principio de transversalidade ás políticas públicas e nas actuacións levadas a cabo nos diferentes eidos da sociedade está lonxe de ter unha aplicación plena. A aplicación da perspectiva de xénero avanza, pero con moita lentitude. Dende o PSDG-PSOE, na liña da nosa continuada proposta dunha estrutura pública, sólida, especializada para a defensa dos dereitos das mulleres en Galicia, seguiremos insistindo na necesidade desa existencia dunha Consellería de Igualdade. Continúo despois. Grazas. Moitas gracias, señora Morandeira. Segundo turno, dona Iria. Don Demetrio, todo o que comentou está moi ben. Benvido a cumprir coas súas obrigas institucionais. Está moi ben que dediquen orzamento a cumprir coas súas obrigas institucionais. Eso está ben, pero vese a todas luces que é claramente ineficaz, ineficiente e insuficiente. Con respecto á polémica de Fabiola García, eu creo que esa caricatura é machista, por suposto, creo que a conselleira o que temos que criticar é a súa nula e nefasta xestión da dependencia, iso é completamente certo, pero eu tampouco vou recibir leccións de igualdade dunha bancada onde vostedes son os que están invisibilizando as mulleres do seu partido. Non deben creer que ningunha sexa o suficientemente, que ningunha teña o suficiente que dicir como para estar aí. Son vostedes
vostedes quen lles están negando representatividade ás mulleres do seu partido. Así que non, eu tampouco vou aceptar ningún tipo de elección de igualdade, ademais dun partido que ten imputados por casos de violencia machista nas súas filas e sigue os tendo. Miren vostedes o que teñen dentro do seu partido, porque nós non estamos nese punto. Así que falaba tamén, enseñou antes a caricatura que lle fixeron, coa que estou en profundo desacordo, coa que lle fixeron a Fabiola García, e a min sabe que me parece máis machista? O ano pasado, cando estivemos falando do 25N e da falta de financiamento para moitas políticas contra a violencia machista, a mí o que me pareceu peor foi que o señor Ameijides e o señor que se senta ao seu lado estivera 10 minutos, que son as súas intervencións máis ou menos, falando da pena que lle daba que tuveramos que facer política desto, non sei que, cando ni siquiera podía dicir que acababan de privatizar os centros de atención 24 horas para as vítimas de violencia machista. Aí mismo sentado dixo que era mentira, cando había noticias. Ben, acabase de pasar o tempo e realmente o que quería dicir é que nós estamos a favor non de chiringuitos, sino de instrumentos que, por exemplo, a Valedoría de Igualdade serviría para evitar que a bancada do PP fose só de homes, cando hai moitas mulleres que ainda non están representadas. Grazas. Muchas gracias, dona Iria. Señor Demetrio. Moitas gracias. O primeiro que tiña que facer é retirar as observacións que fixo respecto a representantes do Partido Popular. A violencia de xénero, por desgracia, algo que está moi presente na nosa sociedade, non ten colores políticos. E deso o BNG tampouco pode falar moito, porque dentro das súas filas tamén pode haber casos, e así se coñeceron algúns deles. Co cal é un tema estritamente persoal e non de un partido político en concreto. Bueno, dito isto, dúas palabras resumen a proposta que aquí traen ao pleno de hoxe. Unha é surrealista e outra é innecesaria. Por que é surrealista? É penoso que veñan a este pleno cunha proposta de goberno que contén as seguintes afirmacións. A forza do feminismo fixo que se produciran cambios legislativos e un proceso de toma de conciencia colectiva que nos fixo avanzar posicións. Cando en realidade o que sabemos é que o Goberno do Estado aprobou unha lei, a que vostedes apoiaron tamén, que o que conseguiu foi rebaixar condenas e deixar na rúa a moitos agresores machistas. Eses son os avances que vostedes apoian e que defende tamén o Partido Socialista. Pero o curioso é que esta proposta se presente ca sinatura do PSOE cando se fala do desmantelamento da dependencia, cando, precisamente, o propio do Goberno do Estado está incumplindo os mandamentos desa lei e da confinanciación que teñen que poñer para aguantar a dependencia que tanto está costando a nosa comunidade e ao resto de comunidades autónomas de España. O que recolla tamén, podemos afirmar que a última reforma laboral non fixo máis que afondar as fortes fendas xa existentes entre homes e mulleres, criticando así unha lei do Partido Socialista, co cal, si afirma en esta proposta, estáse criticando a sí mesmo, dicindo ademais que aumenta a desigualdade das pensións e todos estes factores fan que permaneza a situación de feminización da pobreza, mesmo aumentando a fenda entre homes e mulleres. Está moi ben que asine unha proposta recoñecendo a súa propia incompetencia. E por que é innecesaria? É innecesaria porque no ano 2003 ben saberán que foi aprobada a lei para a igualdade efectiva de mulleres e homes de Galicia, na que, por certo, se abstiveron na súa tramitación, que asigna á Valedora do Pobo a competencia de velar por a igualdade de trato e oportunidades entre mulleres e homes e pola erradicación e discriminación por razón de sexo. Non sei se coñecen as leis ou non, pero estaría ben que polo menos coñeceran o funcionamento e as funcións das institucións que nos representan. A vostedes o que lles gusta é crear novos chiringuitos para algo que xa está recollido nunha lei e que asigna esa función á Valedora do Pobo. En definitiva, cando estamos preto da celebración do Día Internacional da Muller, sería ben que se deixasen de ocurrencias e se puxeran a colaborar realmente con medidas concretas en prol da defensa da igualdade. E de paso, se lles queda algo de tempo, confiamos tamén que teñan o suficiente sensatez para pedirlle desculpas a unha muller que, de feito gratuito, atacaron pola súa condición de ser muller. Gracias. Moitas gracias, don Demetrio. Señora Morandeira, segundo turno. Grazas, presidente. Eu, en principio,
primeiro vou agradecer ao deputado do PP que fala destes temas de igualdade, que se atreve a dar ese paso porque non hai mulleres nas súas filas. É verdade o que di a diputada señora Castro, que o único que fan é invisibilizar as mulleres e despois queren darnos ás demais mulleres e membros dos outros grupos leccións sobre como defender. Calquera ataque ás mulleres por ser muller terános sempre en contra, a nós como grupo e a min persoalmente como deputada. Non o fixeron así moitos e moitas do seu partido a semana pasada cando sucedeu ese acontecemento co que eu non estou para nada de acordo, pero que non o fixeron moitas outras veces cando a atacada non era do Partido Popular, senón de outros partidos. Entón, leccións axustas. Na súa intervención sobre esta proposta relativa á igualdade falou de todo. Eu estaba esperando que falara tamén da residencia de Becerrea, porque falou un pouquiño de todo. Entonces, bueno, como utiliza o seu tempo o Partido Popular cando ten que falar de igualdade. Índose polas ramas, defendendo o indefendible, dicindo que sobre o papel está todo feito, pero xa se ve que non, porque, volvo a incidir, non hai mulleres nesa bancada. Se estuvera todo feito, algunha muller que sei perfectamente que hai mulleres moi válidas para estar aí representando ao resto das mulleres da nosa provincia, tería que estar aí sentada e non a hai, o sea, que eso é que as leis, a pesar de estar escritas, non funcionan, alguén ten que velar por elas e non van ser vostedes, porque é como poñer, como é isto, raposo a cuidar do galiñeiro, non é posible eso. Entón, leccións axustas. Creo que ningún desa bancada pode dar leccións a ningún membro deste lado sobre o que é a igualdade, sobre o que é a defensa da igualdade, sobre facer medidas para erradicar a violencia de xénero, para defender as víctimas da violencia vicaria. Vostedes queren darlle outro nombre, un nome que lle dá eses socios que se buscaron para cando lles interesa telo de mao e cando non, decir que non ten nada que ver con vostedes, pero toda esa indiferencia e toda esa invisibilización que lle queren dar dende o seu lado a falta de igualdade, a aumento da violencia de xénero, vai nos a perxudicar a todos como sociedade, non solamente ás mulleres, sino aos homes, aos nenos, a todo o mundo. Independientemente de que haixa que seguir loitando por moitas outras medidas que vostedes suprimiron dende que están gobernando na Xunta de Galicia, a nosa labor aquí é sumar e crear calquer tipo de institución que vele polos dereitos das mulleres é importante. É o que pensamos e é no que estamos. Vostedes están, como xa se ve, a outra cousa totalmente distinta que non ten nada que ver. Moitas gracias. Gracias, señora Morandeira. Para rematar, dona Iria, turno de peche. Grazas, presidente. Ben, están a favor da igualdade e en contra totalmente da violencia machista, pero parece ser que os casos que responden a un plano estritamente persoal. Non. A violencia machista responde ao plano social e é un problema social que temos que combater dende as institucións. Esta é unha proposta a favor da igualdade e en contra de todas as propostas que levan a cabo dende o PP, dende esa suposta igualdade. Estamos en contra de medidas do PP como a eliminación da materia de igualdade de xénero das escolas, en contra da privatización dos centros de crise 24 horas. Isto sí que é un chiringuito, señor Demetrio, e non a valedoría de igualdade. En contra da supresión da Secretaría Xeral de Igualdade, etc. Isto é un paso adiante e vostedes significan un paso atrás. Para que valería a valedoría de igualdade? Pois simplemente para amañar esta bancada que temos aquí, que está invisibilizando as mulleres, está invisibilizando o 50% da poboación. Voten en conciencia, se queren, voten a favor do futuro e do progreso. Moitas gracias por rematar o debate desta proposta. Sometemos a votación. Votamos. Votos emitidos 25, a favor 13, en contra 12, non hai abstencións, queda aprobada esta proposta de goberno. Pasamos ao punto número 8, que é unha moción do Grupo Provincial Socialista reclamando á Xunta de Galicia a retirada das reformas na Lei de Servicios Sociais e un plan de reforzo do sistema público de atención á dependencia. Dictamen da Comisión. A Comisión Informativa de Asuntos do Pleno, por maioría, coa abstención dos señores deputados don José Ángel Santos Sánchez,
don José Pardo Lombao e don Armando Castós Alvariño, membros do Grupo Provincial Popular, acorde ditaminar favorablemente a moción presentada e leválo ao pleno para a súa aprobación se procede. Moitas gracias, señor secretario. Para expoñernos a iniciativa conxunta do pleno da Corporación, ten a palabra a dona Pilar García Porto. Bo día a todos e a todas. Moitas gracias, señor presidente. Lembro unha intervención do señor Ameijide neste mesmo pleno no que dicía que se manifestaba a ideoloxía do Partido Socialista, o que queda patente, vai a quedar aí nesa acta, e a ideoloxía do Partido Popular, que estamos vendo punto tras punto como se reforza cada vez máis hacia a dereita extrema. Se falamos de apertura de residencias, non lles vale a de Becerrea, pero vostedes tampouco fan nada por abrir máis plazas de residencias tan necesarias nesta provincia. Se falamos de igualdade, temos unha foto viva da realidade do Partido Popular, sen unha soa muller centrada entre vostedes. Se falamos do que ora toca neste punto, que son as reformas da Lei de Servizos Sociais e un plan de reforzo do sistema público da dependencia, veremos tamén cal é a súa postura, porque, segundo recoñece a propia Xunta de Galicia, hai alo menos 1.800 persoas maiores en lista de espera para ter praza nunha residencia. Pero o Partido Popular, dende a Xunta, nin atende as necesidades, nin atende as cifras, nin as competencias, nin as obrigas que ten. De feito, son os propios datos do Instituto Galego de Estadística os que recollen que o sistema público galego só atende en residencia a 21.000 persoas e que hai unhas 86.000 que están ao coidado dos seus familiares. Resulta, polo tanto, incomprensible dende dous puntos de vista. Dende o punto de vista humano, que o Partido Popular non teña traballado ao longo de 14 anos para intentar solucionar ou paliar, alo menos, esta situación, porque é un dereito das persoas, pero tamén resulta incomprensible dende o seu punto de vista ideolóxico, dende o neoliberalismo, porque esa carga que soportan as familias que están atendendo nas súas casas as persoas maiores, moitas delas dependentes, pois tamén ocasiona que no traballo non se rinda igual, que se multiplican as baixas, que se multiplica o absentismo, que se xeran gastos de tipo sanitario que non inciden no crecemento económico deste país. Pero, bueno, centrándonos nesta provincia e no rural, que é o que máis nos afecta, vostedes deixan sen servizos o rural. E logo, cando os alcaldes buscan ou buscamos xente para traballar no SAF, atópanse con que a xente non quere ir a vivir ás vilas. Por qué? Porque deixan sen servizos o rural, porque non hai médicos, porque non hai bancos, porque non hai as mesmas oportunidades para as persoas que queremos vivir no rural e para as persoas que queren vivir nas cidades. E así, vostedes, que a súa ideoloxía, van pechando ese círculo vicioso e conseguindo que a práctica totalidade dos núcleos rurais da nosa provincia perderan xa entre un 20 e un 25% da poboación nas últimas 2 décadas, coincidentes co seu goberno na Xunta de Galicia. E logo, eso sí, deciden sancionar os concellos que non son capaces de prestar o servicio do SAF en lugar de buscar solucións para apoiálos e axudales. E agora, para tapar ese montón de noticias que chegan á prensa de maiores ou de persoas con discapacidades, sin valorar algunhas delas xa falecidas, anuncian cambios na Lei de Servizos Sociais, cambios que, dende logo, non convencen para axudar as persoas e que perxudican os traballadores sociais, lonxe de aclarar e mellorar a situación. O anuncio dun trámite único que se fixo a finais de decembro, unha nova cortina de fume, non vai acortar os tempos de atención ás persoas, xa o estamos comprobando. Seguimos agardando que se vai a xerar confusión, tal e como está sucedendo, tanto na demanda da discapacidade como da dependencia, cuestión que xa se está comprobando. E ábrese a capacidade de elaborar informes a persoas sen a formación pertinente para poder facelo. A atención á dependencia, xa o dixemos máis veces neste pleno, acumula un dobre retraso. O inicial, do proceso de elaboración, logo o da achega do PIA e logo da prestación do servicio. Todo isto achegámonos a prazos de 765 días para iniciar a prestación dese servicio dende o momento en que as persoas solicitan a valoración. E no nivel de dependencia máis alto, cando peor estamos, se necesitamos unha revisión, volvemos a empezar de novo e outros 700 e pico días. O seu modelo
de residencias, falaba tamén o señor Amejide de precios, é o modelo 3.500, é dicir, 3.500 euros por asistir a unha persoa en residencia. Quérenme dicir vostedes como se paga eso en Galicia con pensións de entorno aos 800 euros? Moitas gracias. Moitas gracias, señora Porto. Polo Grupo do BNG ten a palabra a dona Iria Castro. Grazas, presidente. Ben, a dependencia e, en xeral, os servizos sociais son temas recurrentes neste pleno e non precisamente polas boas novas que nos ofrece a xestión do PP na Xunta, senón precisamente por todo o contrario. Dende setembro do ano pasado estamos vendo como o Colexio de Traballadoras Sociais de Galicia manifestaba a súa preocupación ante o proxecto de orde do decreto da dependencia da Xunta e destacaban a necesidade urxente de reforzar e fortalecer de reformar e fortalecer o sistema de dependencia da nosa comunidade e relataban varios puntos críticos que coinciden co que está a propoñer o BNG no Parlamento galego. É dicir, duplicar os equipos de valoración e o investimento en servizos públicos profesionais especializados que aseguren o bo funcionamento do sistema e que poidan prestar unha atención adecuada. E isto é precisamente incompatible coa redución e unificación de trámites de dependencia e discapacidade que se propón dende a Xunta de Galicia. Pero tranquilidade, porque a conselleira ten unha medida estrela e é responder ás solicitudes de dependencia en 6 meses. É dicir, cumprir coa legalidade a que estaba e está obrigada e non o está facendo. A súa medida estrela é cumprir unha lei que levan anos incumprindo de forma flagrante e na que nestes momentos estamos en 386 días para responder a unha solicitude de dependencia. A aprobación da reforma da Lei 13/2008 de Servizos Sociais foi feita, como sempre, unilateralmente, pola porta de atrás, aproveitando a Lei de Acompañamentos dos Orzamentos. E, por suposto, non se convocou o Consello Galego de Benestar Social, un órgano que baleiraron de competencias, malia ser un órgano consultivo de participación en materia de servizos sociais. E así o PP conseguiu o que quería, eliminar as valoracións profesionais e convirten este trámite nun acto administrativo, o que é un ataque aos dereitos da cidadanía a ter uns servizos sociais e dignos de calidade. E así, con esta reforma, abren a porta a que as solicitudes as poidan facer as persoas usuarias ou entidades de carácter lucrativo, o que provoca precisamente a desigualdade no acceso aos recursos, cando son precisamente as persoas máis vulnerables as que máis problemática teñen para acceder a isto. E así non se garante a igualdade, así o que se crea é un nicho de mercado para que novas empresas entren a mercadear con un servizo. E o PP, como sempre, culpa as profesionais do atasco das resolucións, as profesionais en traballo social do atasco das resolucións mentres non fan autocrítica, xa que a única forma de baixar as listas de agarda é incrementar os cadros de persoal dos servizos de dependencia e discapacidade con carácter estrutural. Hai que cubrir novos postos de traballo, cubrir baixas e vacantes e non só reforzando os servizos cando hai tempos de agarda exaxerados. O persoal non pode asumir a mesma carga de traballo nun momento en que cada vez máis se incrementan as necesidades da poboación en situación de dependencia. Grazas. Moitas gracias, dona Iria. Por o Grupo Popular, ten agora a palabra don Francisco Balado. Gracias. Bon día, presidente, deputados e deputadas e demais persoas presentes nesta sala. Bueno, volvemos ás andadas. Isto teño yo que dicir ás dúas, a señora García Porto e a señora Castro, en representación do PSOE e do BNG. Volvemos ás andadas porque o posicionamento político que vostedes tiveron, tanto o Partido Socialista como o BNG nesta institución, en relación coa dependencia durante todo este tempo, veu sendo o mesmo. E hoxe, pois, tampouco cambiou con esta moción que nos traen a pleno. E podería resumirse incluso no seguinte titular: vostedes nin fan nin deixan facer. Non fan porque vemos, como é habitual, pleno tras pleno, que se negan a reclamarlle ao Goberno central que asuma a parte que ten que asumir en materia de dependencia. Non é un favor que lle ten que facer a Galicia en concreto, nin en particular. É algo que lle ten que facer a todas as comunidades autónomas. O que pasa é que a Xunta de Galicia leva tempo reclamando ese cofinanciamento do 50% que por lei ten que asumir o Goberno central. E vostedes, pois, néganse a pedirlo, a reclamarlo ao Goberno central. Sabemos que hai incumprimentos reiterados
sabemos que todas as comunidades autónomas o veñen denunciando, vostedes ocúltano, non queren pedir a Madrid, a sumisión é total, e tampouco deixan facer porque realmente, e aquí ven o meollo da cuestión, a Xunta de Galicia recentemente tivo que facer cambios na Lei de Servizos Sociais, na normativa de Servizos Sociais, para complementar a parte que o Goberno Central non quere complementar en materia de dependencia, e vostedes veñen aquí a pedir que se retiren os cambios. Unha norma que se modificou para que entrara en vigor o día 1 de xaneiro, e vostedes a 25 de febreiro, casi sin saber se produciu efectos ou non, xa veñen a pedir que se retiren os cambios feitos. É que, aínda que fosen adiviños, sería imposible que unha norma modificada para poñer en marcha estes cambios no mes de xaneiro, a día 25 de febreiro xa se soupera que efectivamente non produciu cambios. Dende logo, claro, vostedes non veñen aquí a preocuparse polos dependentes, veñen a pedir que se fagan cambios polo prexuicio que lles pode ocasionar a vostedes políticamente que se fagan cambios. Ese é o fondo da cuestión. Como o Partido Socialista de Galicia e o BNG non lles gusta que Galicia avance en ningún ámbito, pois o que veñen é a lucirse, a pedir que se retiren os cambios feitos nesta norma sin ver o resultado que van producir, que sen ningún xénero de dúbidas este resultado vai ser positivo. Miren, con este novo plan, aínda que fose malo, que non é o momento de sabelo, porque efectivamente poderíamos dicilo dentro de 8 ou 9 meses, pero insisto, non agora, aínda que non transcurriron 2 meses. Con este novo plan, o que se pretende dende a Xunta é que únicamente sexa necesario presentar unha solicitude para iniciar o procedimento, unha solicitude que vale tanto para a dependencia como para a discapacidade. Preténdese abrir unha vía preferente para persoas maiores de 80 anos, é dicir, non é o mesmo un dependente ou un aspirante a ter un recoñecemento de dependencia que teña menos de 80 anos que unha persona que ten máis de 80 anos que efectivamente se presume que pode ter dereito a unha vía preferente. O reforzo do personal que presta servizo nos equipos de valoración. Eu non entendo como a dous grupos políticos dunha comunidade autónoma dunha provincia lles pode interesar que se retire unha medida que contempla reforzar e doblar os equipos de valoración que ten a Xunta de Galicia. Ustedes póñanse na situación de que teñan unha avoa, seu pai, súa nai. É preferible que haxa o doble de equipos de valoración que os equipos de valoración simples, entendo eu. En cuarto lugar, o que se pretende tamén é reducir a burocracia para que as traballadoras sociais, en lugar de facer o extenso informe que tiñan que facer, e isto sabémolo, os que somos alcaldes e as que son alcaldesas e os que son alcaldes tamén da bancada de enfrente, seguro que o saben, que o informe que había que facer ata agora era un informe extenso, que levaba moito tempo e moitas veces as traballadoras sociales botaban varias horas para facer estes informes dos dependentes. Pois agora ese informe suprímese e chega simplemente coa solicitude de dependencia. Polo tanto, señores e señoras do Partido Socialista e do BNG, deixen de facer daño coas súas mocións, é o que lles pedimos. Deixen que a Xunta de Galicia traballe. Se non queren axudar, se non queren apoiar, non apoien, pero polo menos non fagan daño, non pidan que a Xunta de Galicia retire medidas que, sen lugar a dúbidas, van surtir efecto e van servir para que os dependentes teñan menor tempo de espera, sexan recoñecidos antes e poidan ver estimadas con anterioridade ao que estaban facendo as súas solicitudes. O que teñen que facer vostedes, se queren melloras no sistema de dependencia, é exixir en Madrid non poñer impedimentos á Xunta de Galicia, porque a Xunta de Galicia, igual que o resto de comunidades autónomas, son víctimas do que non quere achegar o Goberno Central. Nada máis por esta primeira intervención. Moitas gracias. Ben, para o segundo turno, señora Porto. Claro que volvemos ás andadas. Vostede o primeiro, señor Valado, deberían de cumplir coas súas obrigas, e xa que fai tanta referencia á legislación, tal vez deberá revisar a Lei 39/2006 de 14 de decembro da promoción da autonomía personal e atención ás persoas en situación de dependencia, porque efectivamente se a Xunta de Galicia varía algo é obligada. Obligada precisamente porque agora mesmo dende o Goberno do Estado obliganlles a facer cambios porque se garantizan as cuantías máximas e as cuantías mínimas. O que teñen que deixarse de facer caixa cos dereitos e os servizos das persoas. Iso é o que ten que facer o Partido Popular e utilizar un pouco menos a demagoxia, porque, mire,
No artigo 32 desta lei, no punto 3, di claramente que no marco de cooperación interadministrativa previsto no artigo 10, os convenios que se suscriban entre as administracións xerais do Estado e cada unha das administracións das comunidades autónomas determinarán obrigas asumidas por cada unha das partes para a financiación dos servicios e prestacións. É dicir, a comunidade autónoma non é o 50%, ten que poñer alo menos o mesmo que pon o Estado. E iso é o que non fai a Xunta de Galicia. E non o fai, ademais, e vostede o sabe seguramente mellor que a min, porque é a comunidade autónoma de todo o Estado que menos pon. É a que menos pon, e fai caixa cos dereitos das persoas. Polo tanto, comprenderá que nós non comulguemos con isto que vostedes contan e non comulguemos con esas amplísimas listas de espera que sigue habendo en Galicia para as prestacións destes servicios sociais, non comulguemos con esas amplísimas listas e demanda que sigue habendo en Galicia para plazas de residencias e centros de día, señor Valado, porque a Xunta de Galicia nada fixo, nin siquiera parcheou. Nada fixo, señor Valado, en toda esta década. Eso sí, manteñen unha amplia distancia entre a realidade da poboación e as actuacións que vostedes fan. E logo, cando teñen que dar resposta, sancionan os concellos. Esa é a resposta da Xunta de Galicia, sancionar os concellos, os máis pequenos, os que menos posibilidades teñen para prestar en armonía ese servicio. E é evidente que teñen que traballar vostedes desde a Xunta de Galicia porque outras comunidades autónomas están facendo ese esforzo. Teñen que facer con ese novo modelo que prometían, que decía a conselleira a salida da pandemia que era tan necesario, pero que seguimos sin conocer, que se adapte ás necesidades reais de Galicia e que teña en conta as dificultades da poboación rural e destes concellos pequenos que vostedes siguen castigando. A solución non pasa por sancionar os concellos, a solución pasa por atender ben a poboación, señor Valado. Gracias, señora Porto. Dona Iria. Gracias, presidente. Señor Valado, vostede o acampase non sabe onde. Vostede leu esta moción. A moción do financiamento, ben sei que está todo interrelacionado, a moción de financiamento que levan vostedes é no seguinte punto. Esta moción está relacionada cas múltiples queixas dos traballadores e traballadoras sociais a través do Consello de Traballadores e Traballadoras do Traballo Social de Galiza. Non somos nós, non lo dicen nós, non nos estamos inventando nada. O que comentaba vostede precisamente da eliminación dese extenso informe social, ese é un dos problemas os que eles apuntan. A eliminación é completamente un erro. Eles falan de simplificación, falan de reducción. En ningún momento falan de eliminación dese informe. Non se pode reducir a prestación de dependencia a un simple acto administrativo, porque hai que prestar un servizo social. Eso é o que din eles, eso é o que dicimos nós. A reducción drástica destes trámites non vai axilizar nada, sino que vai supoñer un recorte neses servizos sociais. Pero que, ademais, hai outras medidas estrela. Falamos da prestación transitoria, da que falaba a conselleira. En primeiro lugar, onde que se recoñece o grau de dependencia a unha persoa hasta primeiro ten que pasar un ano que lle recoñezan o grau de dependencia e despois daránlle unha prestación transitoria se non pode acceder a ningún outro recurso. Ben, esta é outra medida estrela que está completamente errada. A asignación automática de prestacións económicas sen solicitude previa é inaceptable en contravén a lei estatal que prioriza os servizos sobre as prestacións. É imprescindible que se respecte o espírito da normativa estatal que establece que a atención das persoas en situación de dependencia debe prestarse preferentemente a través de servizos públicos. E só no caso de non ser posible podería considerarse unha prestación económica. A conselleira está xa asumindo que é imposible prestar ese servizo a través de medios públicos e o que fai é dar un diñeiro completamente insuficiente para seguir privatizando os servizos públicos deste país. É dicir, para animar a xente que acuda a unha privada que é moi cara, que con a pensión media que hai na nosa provincia de 800 euros aproximadamente a unha residencia privada de máis de 1.500, máis de 1.600 euros, ninguén se pode permitir incluso con ese bono de 5.000 euros ao ano para que ou ben te coiden na casa ou poidas ir a unha residencia, iso é completamente imposible. Así que, dende o PP, o que se está facendo estáse pervertindo completamente os servizos sociais. Nos o que queremos e o que se pide nestes acordos desta moción socialista co que estamos a favor é que efectivamente se reformen todo este servizo de dependencia e se mellore para prestar uns servizos sociais de calidade. Grazas.
Muchas gracias. Segundo turno, señor Balado. Sí, gracias, presidente. Hai que ver, señor García Porto, hasta que punto evaden entrar no fondo da cuestión. Di vostede que a comunidade, segundo a lei, ten que aportar o que aporta o Estado. Usted non leu ben. O que di a normativa é ao revés. O Estado aportará o mesmo que as comunidades autónomas. O que pasa que vostede non seguiu contando. Non contou que o Estado aporta solo o 30%, e a comunidade autónoma o 70%. E vamos apañados. Se a Xunta de Galicia aportara outro tanto como aporta o Estado, acabaría financiándose a dependencia nun 60%, porque se a Xunta aportara outro tanto como aporta o Estado, acabaríamos aportando o 60%. Entende? Esa é a realidade. E despois di que non comulgan cos tempos de espera da Xunta de Galicia. E pretenden que se retiren as medidas de reforzo que pon en marcha a Xunta de Galicia para reducir os tempos de espera. E non comulgan. É dicir, unha normativa reformada para reducir os tempos de espera e queren que se retire. Miren, vostedes recurren a todo tipo de evasivas, sempre que se fala de dependencia, para negar o incumprimento do Goberno Central en materia de dependencia. Iso é o que veñen facendo en todos os plenos nos que se aborda a dependencia ou se aborda a financiación da dependencia. E eu non sei por que se ofenden, nin porque lles parece mal, porque se non lles gusta falar de dependencia, non traigan a pleno mocións nas que se fala de dependencia. Eu comprendo que non lles guste, porque as mocións de dependencia sempre acaban deixando en evidencia o Partido Socialista. E sempre acaban deixando en evidencia, pero son vostedes os que gobernan en Madrid. É dicir, levan 6 anos e medio gobernando en Madrid. Entonces, é moito de supoñer que se vamos a falar de dependencia, vai salir á luz a falta de financiación da dependencia entre o Estado e as comunidades autónomas. Polo tanto, non é sorpresivo que os deputados desta bancada lle veñamos a lembrar cal é a obriga de financiación do Estado e cales son as obrigas das comunidades autónomas que, por outra parte, non é só Galicia, son todas as comunidades autónomas que veñen reclamando un sistema de financiación non xusto, senón acorde coa lei, con unha lei socialista que vostedes mesmos elaboraron no ano 2006, con un decreto que vostedes puxeron en marcha no ano 2023, 4 días antes das eleccións xerais, que os vinculaba a vostedes. Non é unha normativa imposta de fora, é unha normativa que vostedes aprobaron a 4 días das pasadas eleccións xerais. Polo tanto, o mínimo que se pode pedir é que cumpran as normas. Hai que cumplilas todas, pero en especial, cando un elabora as súas propias normas, efectivamente ten que cumplilas con maior rigor, non pode vir a incumplilas e botarlle a culpa aos de enfrente. E miren, isto é unha normativa, este plan de reforzo posto en marcha pola Xunta de Galicia, que vai producir os seus efectos, e dentro de 8 ou 9 meses imos ver, os galegos e galegas van ver avances en materia de dependencia, pero que tamén van ver como o Partido Socialista e o Bloque Nacionalista Galego non cambian de parecer e siguen sin reclamarlle ao Goberno Central que cumpra coas súas obrigas. Nada máis e moitas gracias. Muchas gracias, señor Balado. Turno de peche, señora Porto. Vostede non minte, pervirte. Xunta de Galicia non pon o 70 do 100, pon o 70 do 50, e o Estado pon o 30 do outro 50. E non é que nós non lle queiramos reclamar, estamos dispostos a reclamar. O que non estamos dispostos é que sigan pagando concellos e usuarios. E a Xunta de Galicia, tal e como di a lei, por certo, la aportación de la comunidad autónoma será para cada año al menos igual a la de la Administración General del Estado. Polo tanto, vostedes poñen o 70 do 50, non o 70 do 100. Señor Balado, deixe de pervertir a información, que é o que vostede fai, e deixen de castigar a concellos e deixen de castigar a usuarios, porque o seu concello paga igual que o meu ou igual que todos os que estamos aquí, sin necesidade ninguna, porque a mesma lei tamén di, un pouquiño máis abaixo, claramente, que las entidades locales participarán en la gestión de los servicios de las personas, de la atención a las personas en situación de dependencia, non en sufragar o custe, señor Balado. Polo tanto, asuman responsabilidades e competencias que fondos teñen. Deixen de facer caixa e de recortar e devolver cartos de dependencia. Muchas gracias. Moi ben, por rematado o debate, sometemos a votación esta proposta do Grupo Socialista en relación con a Lei de Servicios Sociales e a atención á dependencia. Votamos. Votos emitidos 25, a favor 13, en contra 12, non hai abstencións.
queda aprobada esta proposta. Pasamos ao punto número 9, que é unha moción do Grupo Provincial Socialista reclamando á Xunta de Galicia un plan de promoción de vivenda pública que cubra as necesidades registradas na provincia de Lugo. Dictamen de comisión, por favor. A Comisión Informativa de Asuntos de Pleno, por maioría, coa abstención de señores deputados don José Ángel Santos Sánchez, don José Pardo Lombao e don Armando Castós Alvariño, membros do Grupo Provincial Popular, acorda ditaminar favorablemente a moción presentada e levala ao Pleno para a súa aprobación se procede. Muchas gracias. Para expoñer a iniciativa, ten a palabra a señora Porto. Seguimos Un segundinho, señora Porto. Señor Lombao, escoítase moi alto e, por tanto, se necesita falar, que pode necesitarlo, saia usted fora, porque senón interrumpe o normal desarrollo. Así que, disculpe, pero, señora Porto, ten a palabra. Gracias de novo. Dicía que seguimos coa ideoloxía socialista. Queremos máis plazas de residencias, queremos máis e mellor atención para os dependentes e queremos máis vivenda pública en Galicia para atender a colectivos vulnerables e tamén os mozos e as mozas que teñen tan difícil o acceso á vivenda nestes momentos. E fronte a esas necesidades sociais e a esa demanda que hai xa non de agora, senón de fai anos, vemos como o Partido Popular pretende convertir en noticia de 5 columnas a entrega das chaves dunha vivenda pública no concello de Vilalba. O meu can colle unha mosca. Teñen vostedes que tomarse isto en serio, porque se antes desa entrega de chaves había 19.071 demandantes de vivenda de protección oficial apuntados no IGUS, agora hai 19.070. Un menos, señores do Partido Popular. Pero, bueno, imos deixar pasar que esa vivenda entregada en Vilalba teña 65 metros cuadrados, dende logo moi amplia para toda unha familia, e vamos a deixar pasar outra serie de cuestións relacionadas con ese acto propagandístico de entrega da vivenda. Nós vamos a falar de datos do Instituto Galego de Estadística e do Instituto Galego da Vivenda e Solo, é dicir, dos seus datos oficiais, datos sen maquillar. O rexistro do Instituto Galego da Vivenda e Solo di que hai a día de hoxe, a cifra que lles acabo de dar, 19.070, porque creo que o dato era anterior á entrega desas chaves en Vilalba, inscritos no rexistro oficial de demandantes da vivenda nas diferentes modalidades, en aluguer, en opción de compra, e desas persoas, desas máis de 19.000 persoas, 2.552 están na nosa provincia, e un pouco menos da metade están na capital, o resto no conxunto dos concellos da provincia. Vemos que as necesidades dos galegos e das galegas en vivenda pública contase por decenas de milleiros, e a resposta da Xunta chega en forma de unidades, unha vivenda en Vilalba. Esta situación non se chega por casualidade, compartirán conmigo que isto non pasou por casualidade, nin é froito dos últimos días. Non imos a negar que a crise do 2008 influíu na evolución do sector da construcción, nin no incremento do prezo da vivenda, nin imos a negar a aparición de fenómenos como os pisos turísticos, pero tampouco imos a obviar nin esquecer que dende a chegada do Partido Popular á Xunta de Galicia no ano 2009 a situación se perxudicou polo total e absoluto desinterés por parte da Xunta de Galicia. Por certo, o mismo desinterés que amosan vostedes, que vexo que están atentísimos a todo isto que lles estou contando. De media, entre o ano 2009 e o ano 2022, os seus gobernos construíron 545 viviendas protegidas cada ano. Pola contra, e isto é simplemente para que vexan a diferencia da ideoloxía socialista fronte á súa, entre o 2005 e o 2008, cando era presidente Touriño, construíronse 12.874 vivendas protegidas, 545 as súas en todos eses anos, 12.874 neses 4 anos fronte a 14 do Partido Socialista e o Bloque Nacionalista Galego. O certo é que vostedes están deixando a peor estela das políticas sociais entre os galegos e as galegas. E nós, nese sentido, imos a seguir defendendo os intereses dos nosos veciños e veciñas, neste caso, dos vulnerables, dos máis vulnerables, pero tamén da mocidade. Por iso,
Queremos pedir neste pleno que se sumen á iniciativa, agora que ademais o Instituto Galego da Vivenda e Solo está desvinculado de industria e terán máis capacidade, queremos que se sumen á proposta de pedir un plan urxente de vivenda pública que cubra as necesidades da nosa provincia e cubra tamén as demandas que están recollidas no rexistro do Instituto Galego da Vivenda e Solo, que, como lles decía, son máis de 2.000 nesta provincia. Moitas gracias. Gracias, señora Porto. Por o Grupo Popular, señora Mejide, ten a palabra. Moitas gracias, presidente. A verdade é que, escoitando falar do bipartito, se o fixeron tan ben, non entendo como tantos miles e miles e miles de galegos siguen votando o Partido Popular en lugar de votaros a vostedes. A verdade é que é digno de estudio. Pero, bueno, sigan vivindo na historia, sigan vivindo en blanco e negro, que é o que lles gusta nesta Diputación. Vamos a valorar un segundo a súa exposición de motivos, porque eu creo que deberían empezar a darlle unha voltiña, subir un pouquiño o nivel da redacción, porque isto é máis propio o mellor dunha conversa de barra de bar, que nos parece moi ben que falen neses términos, pero ao mellor estes temas persoais, estes ataques persoais ou estas reflexións non teñen sentido nesta institución. O presidente, que é o máximo responsable do socialismo nesta sala, pois saberá o que quere e a altura política que quere marcar no seu partido, pero a min, sinceramente, me parece que é escasa últimamente. E o último que lle preocupa ao Partido Socialista é a vivenda, e iso está claro, demostra no día a día desde esta Diputación e nos concellos nos que gobernan, iso non hai nada que naide que o poida dudar, pero a min gustame moito Sabina, vou usar unha frase del, así que pongamos cablo de Madrid, porque o problema de vivenda ten moito que ver con Madrid, ten moito que ver co Goberno central. Pongamos que falamos de que un presidente do Goberno promete 184.000 vivendas, o señor Sánchez, e a día de hoxe ten construídas a friolera de cero. Ninguna. Iso, a verdade é que pasa carpeito, o que está facendo o Partido Socialista en materia de vivenda pública. Pídenlle traballo á Xunta de Galicia e din que hai un problema de vivenda. E é certo, hai un problema de vivenda para o alugueiro e para a compra. É certo. E pídenlle apoio e pídenlle un plan urxente á Xunta de Galicia. O que pasa é que eu creo que nin os periódicos leen, porque evidentemente o mellor non son conscientes de todos os pasos que se deron dende a Xunta de Galicia nos últimos anos precisamente para combatir esta problemática. Chegan tarde, mal arrastrio e cun mal diagnóstico. Nos últimos anos, o Goberno rural apostou pola vivenda no rural, axudando a compra, axudando a reforma, axudando ao alugueiro de vivendas no rural, a través de diversos tipos de axudas, como vostedes saben, axudando tamén a xente máis nova a asentarse e a quedarse no rural, e incluso tamén construindo e recuperando inmobles e poñéndose a disposición posteriormente dos veciños da provincia de Lugo e das outras 3 provincias de Galicia, por exemplo, cos programas Resurbe, esos que lles molestan, e ese que lle molesta a señora deputada socialista, que vayan a entregar pola provincia adiante as chaves dos pisos. Piden un plan urxente a unha administración que durante o último ano incrementou un 60% os fondos para impulsar a vivenda protegida, que superou e que supera nun 120% os fondos que destinaba ese glorioso bipartito o cal os galegos non votan, pero que vostedes recordan con añoranza, igual que recordan a veces outros rexímenes que outros preferimos olvidar. E superan un 118%. A Xunta este ano dispón de 100 millóns de euros para a promoción de vivenda pública, 20 millóns de euros para o desenrolo de solo residencial, tamén moi importante, 7 millóns de euros para axudas á rehabilitación de vivendas. E se queren que falemos de vivenda pública, podemos centrar o debate durante uns segundos, por exemplo, na capital, onde estamos hoxe todos aquí. En Lugo hai agora mesmo 460 vivendas en desenrolo ou preto de comezar a construción neste momento, e outras moitas en fase de construción. Están en fase de desenrolo 12 hectáreas de solo residencial para facer vivendas públicas e vivendas tamén de protección con iniciativa privada. 1.200 vivendas. Síguese avanzando no desenrolo da tinería, donde nos últimos 12 anos, fora do bipartito, entregáronse 70 inmobles a disposición dos veciños e veciñas da provincia de Lugo. O desenrolo do Pazo de Doña Urraca, a Casa Torre e demais. E na provincia, a día de hoxe, están en adquisición 103 vivendas de particulares para a posta a disposición a través do Instituto Galego de Vivenda Solo, igual que outras 25 vivendas do Sareb, e para elo hai reservados máis de 8 millóns de euros para a compra deses inmobles. Pasar de 4.000 vivendas
Non sei onde sacou o dato de 12.000 vivendas que fixo o bipartito, non o sei, porque na actualidade hai 4.000 vivendas públicas en alugueiro na Xunta de Galicia. As outras 8.000 deberonlas levar, as outras 6.000 deberonlas levar, non sei para onde, pero non están ahora mismo na Xunta de Galicia. E iso que construíron 12.000, según dice a deputada. De 4.000, o presidente Rueda pretende pasar a 8.000. E o solo residencial vai se preparar para 25.000 novas vivendas, 20.000 protegidas e 5.000 libres. É dicir, e de todo isto, o 50% xa está en marcha e levamos un ano de goberno neste último mandato. E preocuparse por a vivenda é preocuparse por algo máis, é preocuparse por baixar impostos, como está facendo a Xunta de Galicia, por simplificar trámites, como está facendo a Xunta de Galicia, e por dar facilidades a quen quere comprar, alquilar ou arrancar a súa vida, como as axudas os máis novos para alugar e para comprar chegando ao 100% das hipotecas. Un dos principales problemas que se atopa un novo cando quere comprar unha vivenda. Moitas gracias, despois sigo. Moitas gracias, señora Mejide. Ben, por o grupo do BNG, ten a palabra don Efrén Castro. Grazas, señor presidente. Ben, señora Meijide, eu non sei en que mundo vive, pero eu creo que calquera que lle digan que se estás pensando un xoven que está pensando en comprar un piso, a diferencia entre decidirse ou non van ser 1.000 euros, ou se pode facer frente aos elevados alugueres que hai en moitas das localidades desta provincia, vai ser que lle den 600 euros unha vez. Home, eu, o mellor dentro do mundo do Partido Popular, que viven, son multipropietarios moitos de vostedes e tal, o mellor sí, pero a verdade é que esas medidas non valen para que os xóvenes podan acceder á vivenda. Pero mire, falan do bipartito e dicen que nos citamos moito, a realidade é que non o saca da lingua son vostedes. E mira, voulles dar algúns datos que poñen moi as claras a forma de gobernar do BNG e a forma de gobernar do Partido Popular, ou a forma de gobernar da esquerda e a da dereita. Mire, a construción de vivenda pública na Galiza nos últimos anos do goberno do Partido Popular seguiu unha curva alarmantemente descendente. Mire, un xornalista titulaba que a política de vivenda pública do Partido Popular era comatosa. E esa é a realidade. E por que decía? Mire, o señor Rueda presumiu non hai moitos meses de que entregaran 2.403 pisos de propiedade pública, pero mire, desos a inmensa maioría débense os que quedaron licitados en marcha dese bipartito que vostedes lles gusta falar, e a nós tamén, porque eses datos, pois aí había unha conselleira nacionalista. É curioso que a maioría dos pisos que vostedes entregaron nesta época de goberno foi do 2005 ou 2009. E a partir do 2013 é cando ese impulso de entregar vivenda pública decae. É porque se lles acababa a herencia do bipartito. Solo tuveron un ano, bueno, non o chamaría bo, porque cos datos do bipartito sería sendo un ano pequeno, pero sí que é verdad que no 2015 entregaron 246 vivendas, foi o seu mellor ano. Pero, e nestes últimos 11 anos, desos 2.403 pisos que presumía Rueda, vostedes só acabaron 581. En 11 anos, a política do Partido Popular da Xunta é en 11 anos acabar 581 pisos. Eso, claro, despois chegaron agora, de repente, no ano 2024, dixeron, que non hai vivenda pública. E iso, vostede que hoxe falou de ideoloxía, non foi sin querer. Vostedes non chegaron con un modelo que estaba promovendo acceso á vivenda pública e o desmantelaron sin querer. Desmantelaron porque vostedes non creen na vivenda pública. Só agora que é un problema para todos os xóvenes e a máis, e nin siquiera tan xóvenes, deciden vender fume, porque desos datos que deu aí, por exemplo, falou da capital de Lugo, de aí, de momento, que hai promesas. E claro, permítame que sexa desconfiado das promesas do Partido Popular en canto a vivenda pública, porque, mire, máis datos lle dou. Entre 2009 e 2013, xustos anos despois do partido, o PP entregou o 75,8% de toda a vivenda pública que entregou estes son datos do ano 2024.
E se collemos ese ano bo que tuveron, que foi o ano 2015, a cifra sube o 87,4% de toda a vivenda pública que entregaron. O sea que dende o ano 2015 non fixeron nada. Até o 2013 viviron da herencia do bipartito. No 2015 decidiron facer unhas pouquiñas, que para vostedes é un número máis que aceptable, pero a partir de aí 11 anos sin facer nada. E agora veñenos dicir que van solucionar o problema da vivenda dando 1.000 euros para unha hipoteca. Home, eu creo que os galegos non son tan tontos. Eu creo que non son tan tontos. E os xóvenes, evidentemente, se miras enquisas, os xóvenes non optan por o Partido Popular e será porque teñen unha realidade moi diferente a que vostedes ven. Moi ben, moitas gracias, señor Castro. Segundo turno, señora Porto. O estilo socialista, señor Mejide, xa sabemos que non lle vai. A nós o seu tampouco, sinceramente. Non nos gusta o estilo do Partido Popular para gobernar este país. Pero vostede ainda se intenta sacar tanto peito que ata se apunta as vivendas do Sareb. Eu, de verdade, que non deixo de sorprenderme. E a verdade é que non nos molestan as políticas do Partido Popular, entendemos que son as que aplican e parecennos insuficientes, por eso demandamos outras. Non porque nos molesten, vostede simplifica, pero non se trata diso, é algo un pouquiño máis profundo. Vostede ven aquí a alardear de que levan, non somos os socialistas conscientes dos anos que levan vostedes traballando e do moitísimo traballo que se fixo, pero é que non lle escondiu. Señora Mejide, por que abriron outro día aí un piso en Vilalba, entregárono, 65 metros cuadrados. Esas son as novedades dos últimos anos de tanto esforzo e de tanto traballo. Ademais desas siguientes promesas ás que se refería tamén o vicepresidente, esas 12 hectáreas en desenvolvemento, casi 20 anos gobernando e siguen anunciando máis do mesmo, non son creíbles, e a sociedade galega xa non nos cree, e os mozos e mozas siguen demandando vivenda e os colectivos vulnerables necesítana urxentemente, señor Ameijide. Pero miren, hai formas e formas de traballar. Os datos falan alto e claro. Entre o 2005 e o 2009 rematáronse en Galicia 14.652 vivendas protegidas. Delas, máis de 3.500 estaban na provincia de Lugo. Falamos da época do goberno progresista na que era presidente Touriño. Esa época que a vostedes non lles gusta, sonalles rara, pero é que na súa época, do 2010 ao 2023, levantáronse só 5.869 vivendas protegidas en Galicia e na provincia de Lugo 628. O sea, que en 4 anos dese goberno bipartito leváronse a cabo en Galicia casi o triple de vivenda protegida que levaron vostedes a cabo case nos 20 anos que viñeron despois, señora Mejide. E esa é a realidade. E decía vostede que non sabe de onde sacamos os datos. Dixen ao principio, pero costalle escoitar. Os datos son os datos oficiais da Xunta de Galicia, do Instituto Galego de Estadística e do Instituto Galego da Vivenda e Solo. Non son datos que queiramos dar os socialistas. Traballamos cos datos oficiais porque son os que debemos de ter de referencia. Moitas gracias. Muchas gracias, señora Porto. Señora Mejide. Muchas gracias, presidente. O único que queda claro neste debate é que o goberno provincial vive no nodo, vive en blanco e negro. Vive anclado nun pasado, viven en gris. E ademais viven nunha película do nodo, pero de ciencia ficción, porque ni sequera viven nunha realidade. Porque escoitar que os xóvenes, según as enquisas, non votan ao Partido Popular. Os galegos non creen no Partido Popular. Oiga, pois, o gallá non sigan creendo tampouco, porque seguimos, evidentemente, na Xunta de Galicia ganando con maiorías aplastantes. Por tanto, algo, un pouco, e algún galego debe confiar no presidente Rueda e no equipo do Partido Popular, porque, oiga, xa levamos un tempo recibindo a confianza mayoritaria, abrumadoramente mayoritaria, da sociedade galega, precisamente a políticas como as que se están implantando a día de hoxe en vivenda en Galicia. Como lle digo. Pero se queren falar de problemas de vivenda, hai que falar tamén de problemas do alugueiro e dos problemas que están tendo por culpa de negar a realidade
da ocupación ilegal de vivenda, da inquiocupación, por culpa de non dar base xurídica aos xuíces, á policía, para traballar, e por culpa de non dar garantía aos propietarios sobre as súas propiedades. Falemos das 80.000 vivendas ocupadas, que están a día de hoxe en todo o noso país, os centos de vivendas ocupadas na nosa provincia durante os últimos anos. E falemos de como, dende o Partido Socialista e o BNG, están intentando, de algún xeito, tapar un problema enorme que é a inquiocupación, que a vostedes causalle risa, como estaba ahora sorrindo e facendo xestos, pero que é un problema real, que iso o que está facendo é xerar alarma e medo ante os propietarios, totalmente desatendidos e totalmente desprotegidos pola lei estatal. Que está pasando? Que a xente que ten unha vivenda en propiedade se nega a poñela en alquiler porque saben que pode chegar calquera inquilino, meterse ali e deixar de pagar e encima ter que pagar os gastos. Cunha total desprotección por parte das leyes estatais porque o Goberno Central non quere facer ningún cambio. Este medo aos caseiros o que provoca é que as vivendas en alquiler cada vez baixen máis, que suban os precios do aluguer e que haxa un problema importantísimo no mercado. Pero vostedes sigan mirando hacia outro lado, sigan desprotexendo o cidadán e a propiedade privada, que dende a Xunta de Galicia e dende o Partido Popular seguiremos traballando por vivenda pública, por mellorar as condicións do alugueiro e seguir traballando polos veciños da nosa provincia e do resto de Galicia. Vostedes sigan protexendo a pillería, sigan intentando tapar a acción das mafias en canto a ocupación e sigan mentindo, como esas 184.000 vivendas que iba a facer o seu presidente e que a día de hoxe son cero. Moitas gracias, señor Castro. Grazas, señor presidente. Ben, non é que me sorprenda, pero chegou Dani Desocupa ao pleno da Diputación de Lugo. Mire, o mensaxe da ultradereita de meter medo a xente, de crear un problema que aquí nadie diga que non existe, que a quen lle ocupan, pois evidentemente é un problema. Agora, o negocio que vostedes queren beneficiar meténdose medo a xente, bueno, vostedes sabrán esas alianzas aí con a ultradereita, pero mire, nesta vida a veces hai que ser, e máis cando se fala nun pleno, un pouco conciso nos términos. E eu xa sei que lle gusta moito copiar expresións da ultradereita, pero eso de inquiocupación, iba a dicir unha cousa que o mellor lle molesta, pero é unha tontería. É tal tontería porque entre ocupar e ser inquilino hai moita diferencia. Non pode ser un ocupa se hai un contrato polo medio. E se vostede é un inquilino e hai un contrato polo medio, non é un ocupa. Pode haber unha situación de falta de pago, moitas veces por imposibilidade, e algunha vez, pero aí a lei ten os seus mecanismos. E, oiga, dice, non, que esa lei non protege a nadie. E quen gobernou durante moitos anos o Estado español? E endureceron as leis. É que dicen moitas tonterías cando falan da vivenda. Despois, claro, tira aí ese neoliberalismo, fala do mercado, pero dice, non, vamos construir vivenda pública, pero o problema é o mercado. Mire, non. Está demostrado que para que haxe acceso á vivenda hai que intervir o mercado, porque senón deixan a moita xente fora. Pero mire, fala de promesas que non se cumplen, pero claro, ahora o señor Rueda dícenos que vai construir 9.000 viviendas e o ano pasado rematou 162. Claro, alguén con ese bagaje, creerlle que vai ser capaz de construir 9.000 viviendas, eso sí que creer nun cuento ou nun mundo de Yupi. E mire, tamén para darlle unha lección de historia e para ser concretos, decía que vivíamos no nodo, pero nun nodo que era inventado. Eu xa sei que vostede gostaba o nodo, pero o nodo, voulle dicir unha cousa que o mellor nunca pensou, porque como lle gostaba ese réxime, o nodo era propaganda política, era propaganda dun réxime dictatorial que non decía as verdades. E vostedes dicen que creíamos nun nodo que inventábamos, como se o nodo fora unha verdade. É a vosa verdade, claro, entendo que lle guste o nodo se empeza utilizando termos da extrema dereita, pois é normal que vostedes sí que viven no pasado, vostedes sí que nos queren levar a España máis oscura, da historia e con esas alianzas que teñen, pero mire, non é creíble nada do que digan de vivenda pública porque lles damos os datos.
Tengo esos datos. E en todos estes anos de goberno popular, nada de vivenda pública. Moitas gracias. Pois moi ben, señora Porto, remate usted a faena. A Meijide. Como estamos falando moito de ideoloxía e vostedes escoran moito hacia a ultradereita, eu non me vou retrotraer á época do nodo, que me parece un exceso, pero sí a do señor don Manuel Fraga Iribarne, señor Ameijide, porque dende a dereita estou convencida de que tamén se pode ter conciencia social. Outra cousa é que vostedes teñan capacidade para tela. Repasen as cifras da vivenda, da promoción pública nos tempos de Fraga e sintan vergonza, porque nos anos do goberno de Fraga construíase unha media de 2.851 vivendas protegidas ao ano. Moitas gracias. Pois moitas gracias, señora Porto. Sometemos a votación esta proposta do Grupo Socialista. Votamos. Votos emitidos 25, a favor 13, en contra 12, non hai abstencións, queda aprobada esta proposta do Grupo Socialista. Pasamos agora ao punto número 10, que é unha moción do Grupo Provincial do BNG para solicitar á Xunta de Galicia a convocatoria urxente e dotación da orde de axudas para a incorporación de mozos e mozas á actividade agraria e plans de mellora 2025. Ditamen da Comisión, por favor. A Comisión Informativa de Asuntos do Pleno, por maioría, coa abstención dos señores deputados don José Ángel Santos Sánchez, don José Pardo Lombao e don Armando Castos Alvariño, membros do Grupo Provincial Popular, acorda ditaminar favorablemente a moción presentada e levala ao Pleno para a súa aprobación se procede. Moitas gracias, señor secretario. Para expoñernos a iniciativa, ten a palabra don Daniel García. Bo día a todas e a todos. Fai hoxe xusto un ano, dende o Grupo Provincial do BNG, trasladábamos a este mesmo pleno a xustas reivindicacións dos nosos labregos e labregas nas mobilizacións que percorrían o país reclamando unha aplicación da política agraria común que contemplase as singularidades que amosa a nosa actividade agrogandeira. Iniciar ou manter un proxecto de vida vencellado á actividade primaria no rural é custoso, como ben saben, e require dun importante esforzo e compromiso persoal xunto aos necesarios recursos económicos para que sexa viable e exitoso. Por ese motivo, as axudas para facilitar a incorporación ao agro e aos investimentos en explotacións agrarias son de vital importancia e absolutamente estratéxicos para poder mudar a realidade social do noso sector productivo. Os plans de mellora permiten afrontar a ampliación ou construción de instalacións, así como a compra de maquinaria. Son apoios cofinanciados nun 12% pola Administración Xeral do Estado, nun 28% pola Xunta de Galicia e nun 60% polos fondos FEADER da Unión Europea. Esta é a ferramenta do PEPAC máis determinante para que os países membros da Unión Europea poidan acadar mudanzas de calado no seu sector primario e, lonxe de optimizar os recursos, planificar as ordes de axudas anuais e mellorar o modelo do rural para o noso país ano a ano, o Goberno do PP, lonxe diso, ao fronte da Consellería do Medio Rural, non fixo máis que acumular despropósito tras despropósito na última década. E en cada convocatoria non deixan de sorprendernos. A mestura de neglixencia e incompetencia manifesta está condenando o futuro dos mozos e mozas que queren instalarse no noso rural con modelos de xestión sostible baseados nunha gandería extensiva con pastoreo e que poderían reverter a sangría demográfica das zonas do interior e da montaña de Lugo. Non debemos deixar de lembrar que no anterior período 2014-2020 Galiza perdeu case 56 millóns de euros de fondos europeos que deixou sen executar pola nefasta xestión do Partido Popular ao fronte da Xunta de Galicia. 56 millóns de euros. Lonxe de mellorar, a situación vai a peor. Na convocatoria de 2022 tiveron a ocorrencia de implantar unha plataforma telemática para a presentación de solicitudes, que segue fallando calamitosamente 2 anos máis tarde sen que o órgano de dirección da Consellería tome medidas ao respecto.
Naquele ano 2022 estaban de moda as aldeas modelo do anterior conselleiro, polo que decidiron establecer criterios de bonificación na baremación para as solicitudes vencelladas a estas figuras e aos polígonos agroforestais. Lonxe de mellorar o orzamento e a xestión, na resolución publicada en febreiro do ano 23 foi a primeira convocatoria na historia de Galicia na que un mozo ou moza quedou sen axuda por falta de fondos. No ano 23, a Consellería concedeu 353 solicitudes de axuda, pero denegou 76. A cousa xa ven de vello, non agardou ata o ano 2025. Máis dun 20% das iniciativas de incorporación á actividade agraria foron desbotadas por crédito insuficiente a pesar de dispoñer do plan empresarial aprobado polo Servicio Técnico das Oficinas Agrarias e do cumprimento do resto dos requisitos técnicos. A liña específica para a creación de empresas para o desenvolvemento de pequenas explotacións, a Consellería de Rural concedeu 166 e denegou 67 solicitudes, un 40% do total. Tampouco era extraña esta situación no contexto global da xestión de fondos europeos da PAC. Compre lembrar que 4 meses antes deixaran sen axudas o 85% da produción ecolóxica deste país e do 43% das hectáreas solicitantes. Pero fíxense na falta de organización. O CRAEGA advertira a Consellería do volume de solicitudes na liña de agricultura ecolóxica dende a primavera, pero a falta de xestión levouse ata o extremo de non destinar ese ano os escasos 2 millóns de euros de fondos propios da Consellería de Medio Rural necesarios para cubrir a necesidade. Porén, parte do orzamento sen executar ese mesmo ano foi transferido á Consellería de Política Social. Non se trata de casualidades, é o síntoma inequívoco do desprezo do Partido Popular cara ao futuro dos sectores produtivos do rural e da provincia de Lugo e, por extensión, de toda Galicia. Seguirei na segunda intervención. Gracias. Muchas gracias, señor García. Por el Grupo Popular tiene la palabra don José Ángel Santos. Muchas gracias, presidente. Bo día a todos e a todas. Traen esta moción os señores do BNG sin fundamento, sin argumento algún. E, aparte, na súa exposición, non din toda a verdade. Aprobáronse o 100% das solicitudes admisibles de mozos e mozas. Se teñan en conta ese dato, como tamén se aprobaron máis do 40% dos plans de mellora, que sumando case 47 millóns de euros, dos cales o 35% son plans aprobados de explotacións lácteas. O importe máximo por solicitude de convocatoria do ano 24 incrementouse a 300.000 euros para os plans normais, co fin de favorecer os proxectos de maior profesionalización. O conxunto dos plans acadaron un importe medio de axuda de 78.354 euros no ano 24, o que duplica o de convocatorias anteriores. Se nos cinguimos aos plans normais, o importe medio de axuda foi de 138.000 euros, 4 veces máis que no ano 23. Houve un incremento notable de número de solicitudes. No ano 23 houve 792, fronte ás 1.353 no ano 24, no que pedían case 97 millóns de euros en axudas fronte aos 32 que se pediron no ano 23. As axudas de plans de mellora son de correncia competitiva, de xeito que se aproba según van os puntos acadados no baremo que está establecido na convocatoria. Non é o primeiro ano, como vostede di, na que quedan expedientes de plans de mellora sen aprobar, sen ir máis lonxe, ocorreu no ano 22, entre outras convocatorias con máis antelación. Na orde 94, en coherencia co recollido na correspondente ficha do PEPAC, exclúe como posibles beneficiarios das vindeiras convocatorias dentro do PEPAC as explotacións beneficiadas nesta aprobación, de xeito que os que non entraron agora van a ter prioridade na convocatoria deste ano. Axudicáronse máis cartos aos plans de mellora das que inicialmente costaban na propia convocatoria por mor ou trasvase de outras liñas excedentarias. Ademais, o importe aprobado para plans de mellora suman 10 millóns máis que no ano 23. Pasaron de 19 a 29 millóns. A liña prioritaria desta convocatoria e do resto da convocatoria son o relevo xeneracional, a través das axudas a mozos e mozas das que se aprobaron o 100%, repito, o 100% das solicitudes. Así mesmo sacarase unha liña, xa yo adianto, específica para aqueles mozos ou mozas que queden sen plan de mellora asociado dotada con máis de 7 millóns de euros.
En relación aos acordos que vostedes din nesta moción, compre facer referencia a algún deles. Vostedes solicitan que ninguna granxa quede fora das axudas do período 25-27 e que a Consellería de Medio Rural debe garantir que todas as granxas teñan acceso a estas axudas. Isto contradí a petición de modificar os criterios do baremo que vostedes indican, cando é ben sabido que o baremo só se emprega cando os cartos non chegan para todas as solicitudes admisibles. Por outra banda, din que como solución para que todos teñan axudas propónse introducir criterios redistributivos para evitar a concentración de axudas a menos perceptores. Non podemos estar de acordo nesta consideración. Galicia, como outras rexións españolas e europeas, están a sufrir un continuo proceso de reestruturación no sector primario. O número de explotacións segue baixando en favor de explotacións que cada vez son máis grandes, máis modernas e moito máis competitivas, o que permiten, entre outras cousas, o manexo de maior número de animais e de superficie con moita menor man de obra, e que, polo tanto, precisan maior investimentos nos seus planes de mellora. Mala isto, Galicia segue conservando un número elevado de explotacións. Estamos entre as comunidades autónomas con máis explotacións dedicadas ao sector agrogandeiro de España. Son este sector de vacún, o 56% das explotacións españolas son da nosa comunidade. Moitas gracias, señor presidente. Moitas gracias, señor Santos. Ben, polo Grupo Socialista ten a palabra don José María Arias. Sí, bons días, presidente. Bons días a todos. Contradícese, parece, un portavoz do PP, ou temos todos aquí malos datos, porque parece que van entrar os que non entraron este ano. Primeiro entraron o 100% e agora van entrar para a próxima convocatoria os que quedaron fora. Son contradicións. O Partido Popular aínda non se decatou de que cando un profesor suspende o 75% da clase, posiblemente o problema non o teña o alumno, senón que o teña o docente. E que a resolución publicada no DOGA do 29 de xaneiro, que resolve a concesión de axudas para a modernización ou mellora de explotacións agrarias, pois lles pasou iso. Non. As solicitudes presentadas foron 704, delas foron aprobadas 180 e rexeitadas 524. Dito de outro xeito, aprobaron ao redor do 25% e denegaron ao redor do 75%. Está publicado aí. Nun mundo normal, digo eu, eses resultados deberían facer pensar a quen conceda as axudas, porque parece curioso que teñamos 524 responsables de explotacións que, ademais de levantar cedo, coidar dos animais, cultivos, chamar ao veterinario, sulfatar, protexernos dos incendios forestais, en fin, que ademais de facer todo iso que fan os nosos gandeiros os 365 días do ano facemos, pois tiveran que gañas de facerlle unha broma á Consellería de Medio Rural mandando solicitudes de axudas mal feitas. Porque mesmo iso é o que pensa a Consellería, que todo é un desexo dos gandeiros e agricultores de deixar mal a Consellería. Ou mesmo algún na Consellería pensa que os nosos labregos e labregas son parvos. Claro, a Xunta quere darlles as axudas, pero os pobriños somos da aldea, non sabemos cubrir os papéis. E claro, non é culpa da Xunta se as solicitudes están mal feitas, non cumpren os criterios. Faltalles unha póliza, como se dicía en tempos de Franco. Imos ser serios. Se algo fracasa nun nivel do 75% é que a convocatoria non se fixo ben. Non se trata de que se conceda a totalidade das axudas solicitadas, pero o que está claro é que este nivel de fracaso revela que algo non marchou ben. E como se licita esta moción, compre corrixilo, porque estamos a falar das accións de modernización incluídas no Plan Marco Estratégico 23-27 da Política Agraria Común, cofinanciado con fondos europeos FEDER. De verdade, quedan vostedes tan tranquilos cando ven que os cartos non chegan onde teñen que chegar, cando non se aproveitan os recursos europeos para modernizar e impulsar o noso rural, que é o único que lles importa é o feito administrativo en sí. Ali había un erro na solicitude, foi denegada. Fin do problema. Facer política é xestionar é outra cousa, señores. Se se fai política para que as cousas muden ou para que melloren. O sector agrogandeiro é de capital importancia para Galicia e para Lugo, non só polo seu peso económico, senón tamén como elemento para fixar población no rural. Pero, bueno, así teremos menos médicos dentro de pouco, como xa temos, menos
docentes, menos colexios, pecharemos no rural, cousas porque ou non fortalecer o medio rural, pásanos eso. Levamos sofrindo unha caída de población nos nosos concellos do rural de Lugo dun 20-25% nas últimas décadas. 2 décadas. Como di a moción, a idade media dos nosos ganteiros e ganteiras é elevada. Se non apostamos por facilitar a mocidade a incorporación e modernización das explotacións, que futuro vai ter o noso sector primario? Pero é que a vostedes lles pasa como sempre o mesmo. Como as axudas para a produción ecolóxica que non chegaban, como de non dar axudas aos afectados pola saraiba e dicirlles o que tiñan que ter feito era contratar un seguro, como poñer en marcha unhas aldeas modelos de deseño que merecen a crítica furibunda. Artigo de prensa feito tamén polo alcalde de Friol, por vostede mesmo. É que, claro, dende a Moqueta de San Caetano, o rural queda moi lonxe. E se José González, o conselleiro, o facía rematar a mel, rematadamente mal, perdón, pois non parece que María José Gómez estea a facer moito mellor, porque se o primeiro deixou sen axudas ao 54% dos produtores ecolóxicos que solicitaron no ano 23, esta conselleira está a deixar sen axudas de modernización ao 75%. Mesmo lles faría falta volver a estudar cal foi o cambio de filosofía da PAC para o período 23-27. Voulles lembrar o que di a web do Ministerio, resumindo as directrices da Unión Europea. A nova PAC pasa por ser unha política baseada na descripción dos requisitos que deben cumprir os beneficiarios das axudas e a ser unha política orientada á consecución de resultados concretos, vencellados a 3 obxectivos: fomentar un sector agrícola intelixente, competitivo, resiliente e diversificado que garanta a seguridade alimentaria a longo prazo, apoiar e reforzar a protección do medio ambiente e fortalecer o tecido socioeconómico das zonas rurais. Que obxectivos concretos perseguen vostedes deixando sen axudas a 524 explotacións? Moitas gracias, señor Arias. Segundo turno, don Daniel. Ben, no caso dos plans de mellora, únicamente se aprobaron 370 solicitudes das 1.200 presentadas. O Goberno do Partido Popular denega as axudas a un 70% das persoas que pediron por falta de orzamento. Explíquenos o motivo. Explíquenos por que abandonan a toda esta xente. Terán que explicarlle a toda esta xente por qué. Por que a abandonan. Por que hai tantas solicitudes que se denegaron. A Consellería de Medio Rural, a día de hoxe, é un barco sen timón, no que a coordinación entre a propia Conselleira e a Dirección Xeral, polo que vemos, brilla pola súa ausencia. É inadmisible para calquera administración que se desbote un número de solicitudes que cumpren coa normativa e cos requisitos técnicos tras a supervisión do persoal das oficinas rurais e do servicio das explotacións agrarias. Un total de 830 iniciativas quedan novamente sin axudas por unha manifesta falta de xestión e de compromiso, sobre todo xestión e compromiso. Ese é o compromiso ausente, un compromiso que sí que está presente no presidente Rueda para viaxar ata a capital de Europa e manifestar que toda a cidadanía galega teremos que asumir do noso peto un sobrecuste de 250 millóns de euros para subvencionar a instalación de Altri no corazón da comarca da Ulloa, berce da produción ecolóxica da provincia e da denominación de orixe do queixo Arzúa-Ulloa. Esa é a política do rural do Partido Popular. Iso é o compromiso de Rueda e do Partido Popular. Galiza non se merece un goberno que non respete o traballo da xente moza que quere vivir dignamente do traballo do rural. Explíquelle a esa xente, a esas 830 iniciativas que quedaron desbotadas. Que xestión promete ao noso rural cando fai 25 días que tiña que estar publicada no DOG a orde regulatoria da campaña da PAC para este ano e aínda non foron capaces de facelo? É dicir, falta de compromiso e falta de xestión. Poden indicarnos que clase de índices de eficiencia de xestión empregan nas súas previsións, desestimando o maior volume da historia na denegación de plans de mellora por falta de orzamento e obrigando ao funcionariado público a redobrar o esforzo de tramitación administrativa durante 3 meses para publicar unha resolución na que o 70% das solicitudes se quedan sen axudas?
Non é preciso que nos vendan unha orde de axudas mellorada novamente. É inadmisible que desequilibren o tope máximo da axuda solicitable para incidir no patrocinio dun modelo intensivo de explotacións industriais intensivas, endebedadas, sen terras e cunha elevada dependencia de insumos externos, ao mesmo tempo que non se fai ninguna mención nin diferenciación á figura do agricultor profesional. Moitas gracias. Moitas gracias, don Daniel. Segundo turno, señor Santos. Gracias, presidente. Señor Arias, a quen suspenderon foron a vostedes que sacaron o peor estado da historia do Partido Socialista de Galicia con tan só 9 escaños. A vostedes sí que o suspenderon. Miren, desde a Consellería non deben estar facendo malas cousas para que o BNG traiga unha moción sin sentido, innecesaria, fora de tempo, porque chega unha vez máis tarde, dado que xa se dá por feito esa convocatoria. Se estiveran atentos á información que nos pasados días deu a Conselleira de Medio Rural, xa se comprometeu a convocatoria inmediata desta liña. Anunciou que convocará de maneira inmediata, unha vez que se habiliten a totalidade dos orzamentos, a convocatoria de axudas para seguir impulsando a incorporación da mocidade ao campo, que tamén contemplarán tamén os plans de melloras vinculados. Terán prioridade, repítolle, terán prioridade as persoas xoves que soliciten a incorporación, os que, tendo a axuda xa aprobada, non dispoñan por ahora do plan de mellora para que así poidan levar a cabo o seu proxecto que tiñan contemplado. Moi ao seu pesar, para a Xunta de Galicia é unha prioridade apoiar o relevo xeracional e apoiar inversión nas explotacións. De feito, vai asumir con fondos propios máis do 30% desa financiación deses planos de mellora. É unha realidade que leva facendo ano tras ano e esa aposta decidida e clara do Goberno da Xunta por investir, por mellorar as nosas explotacións e por que haxa un relevo xeracional nelas. Dende a Xunta de Galicia levan anos apoiando a xente moza para que collan este relevo. Iso é a realidade e vai seguir sendo así, con máis esforzo se cabe. Por exemplo, con nova medida que está impulsando dende a Consellería, o novedoso plan de recambio que se apoia tamén en medidas como o Banco de Explotacións que se está ultimando, os programas de tutorización poden acompañar aos novos, máis novos no seu proxecto. Simplemente para ter unha reflexión, agora final, o señor Rivera decía na súa intervención da residencia de Becerreá que non lle gusta que cuestionen os informes técnicos desta casa. A min tampouco. Non me gusta que cuestionen os desta casa nin un de outra. Eso debe yo tamén dicir a algún compañero ou compañera do seu partido para que tampouco cuestione os informes técnicos doutras administracións públicas como están a facer nos últimos días. Miren, a diferencia de outros, a diferencia de vostedes, a Xunta e este grupo apoia e apoiará incondicionalmente a expansión, o dinamismo e o apoio ao crecemento do noso sector primario, porque realmente do que vive esta provincia. A maioría dos veciños e veciñas de Friol teñen relación directa ou indirectamente do sector primario. Por tanto, sempre terá aí a Consellería de Medio Rural, a Xunta de Galicia en xeral e a este grupo provincial ao seu carón. Moitas gracias. Moitas gracias, señor Santos. Señor Arias. Sí. Bueno, era previsible, permitidme escribir aquí algo, porque a verdad era previsible a súa resposta do portavoz do Partido Popular. E non esperaba outro tipo de resposta por parte do Partido Popular aquí na Diputación de Lugo e, sorprendentemente, dun alcalde diputado e tamén gandeiro, que, ao igual que outros membros do Goberno galego, parece que defenden máis as macrogranxas en Galicia que as explotacións pequenas e medianas, condenadas a morrer, fruto dunha política agraria forestal equivocada, sen planificación ninguna a curto e medio prazo. Galicia foi prioritaria con fondos europeos mal administrados por parte dun goberno que durante tantos anos non foi capaz de consolidar coas políticas agrarias os xóvenes para un futuro prometedor en Galicia. Os datos están aí. 350 explotacións anuales o ano pasado se deron de baixa en Galicia. E na próxima década unha explotación agraria caerá a diario en Galicia, ben polo relevo xeneracional ou por unha política agraria nefasta, non facilitando as cousas aos poucos xóvenes que queren incorporarse á actividade agraria en Galicia. Un reflexo máis do que interesa ao Partido Popular o sector agrario, disto vivino a semana pasada no Parlamento de Galicia, onde vin como o Partido Popular
Co señor Rueda á cabeza votaban en contra dunha moción para poñer en marcha medidas de control para os precios que en Galicia o ano pasado foron de media de 46,5 céntimos. Non se lles pedía nada, simplemente que puñeran en marcha, que visitaran o que puñeran en marcha o Observatorio dos Sector Lácteos, que non lles costa nada, pero votaron en contra. Aquelo era de película. Que era debido, segundo a industria, a esos precios. É dicir, en Galicia a media o ano pasado foi de 46,5 céntimos, mentras que no País Vasco chegaron aos 52,5 céntimos de media. En Asturias, os 52,1 céntimos, esgrimindo a industria, que era debido, segundo a orografía do terreno, será a planicie que ten Asturias. Tamén ao clima, a climatoloxía. Claro, Asturias ten clima tropical, Galicia non. Ou de feito de ser unha zona periférica, que non abarata o seu transporte. Eu digo que Asturias debe estar no Mediterráneo. En fin, todo isto coa pasividade do goberno galego, que non defende os nosos gandeiros nin a incorporación dos nosos mozos e mozas. Fagan vostedes uso desa maioría aplastante, señor alcalde e diputado de Friol. Fagan ustedes uso desa maioría aplastante da que falan en ben dos xóvenes do sector agrario en Galicia. Nunca tan poucos enganaron a tantos durante tanto tempo. Moitas gracias. Muchas gracias, señor Arias. Turno de peche, don Daniel. Ben, señores do Partido Popular, deixen de botar balos fora, deixen de facer que fan. Nós o que lle pedimos é que lle fagan un favor á xente do rural, que doten orzamentariamente con fondos propios necesarios para converter a produción de alimentos en prioritaria sobre outros usos depredadores do territorio e non fagan promesas incumplidas para a mocidade, como nos mentiron coas axudas ao sector da IXP Fapa de Lourenza, da denominación de orixe da Ribeira Sacra ou das indemnizacións pola enfermidade hemorráxica. Nada sucede por casualidade. Vostedes saberán que rural queren e que futuro queren para o rural e para a xente do rural. Moitas gracias. Moitas gracias, don Daniel. Pues sometemos a votación, rematado o debate. Votamos. Votos emitidos 25, a favor 13, non hai votos en contra, 12 abstencións. Queda, por tanto, aprobada esta proposta do BNG. Pasamos agora ao punto número 11, que é unha moción do Grupo Provincial Popular para demandar ao Goberno de España que cumpra co cofinanciamento en materia de dependencia. Dictamen da Comisión, por favor. A Comisión Informativa de Asuntos do Pleno, por maioría, coa abstención do señor presidente don José Tomé Roca e dos señores e señoras diputados don Pablo Rivera Capón, don Francisco Cajoto Caserío, dona María del Carmen López Moreno, representantes do Grupo Provincial Socialista, e da señora deputada doña Iria Castro Fernández, representante do Grupo Provincial do BNG, acorde dictaminar favorablemente a moción presentada e leválo ao Pleno para a súa aprobación se procede. Moitas gracias. Para expoñer a iniciativa ao Pleno, ten a palabra don Francisco Balado. Hola de novo. Gracias, presidente. Como xa advertiu o Goberno galego en numerosas ocasións, o Estado incumpre sistemáticamente a súa obriga de cofinanciar no 50% a dependencia e segue financiando escasamente un 30% que na actualidade acumula xa unha débeda coa nosa comunidade autónoma de 2.500 millóns de euros. O Real Decreto 675/2023 de 18 de xullo, polo que se regulan as prestacións do sistema para a autonomía e atención á dependencia, establecía a súa entrada en vigor o seguinte día da súa publicación e con efectos económicos do día 1 de agosto do ano 2023. É importante recordar o que xa dixemos na anterior moción sobre dependencia, que se aprobou 4 días antes das pasadas eleccións xerais. Coa reforma do sistema de dependencia, advírtese que o Goberno do Estado incumpre dende o día 1 de agosto de 2023 todos os meses o artigo 9 da devandita lei, que dispón que o Goberno, oído o Consello Territorial de Servizos Sociais e do Sistema para a Autonomía e Atención á Dependencia, determinará o nivel mínimo de protección garantido para cada un dos beneficiarios do sistema
Segundo, o grao da súa dependencia como condición básica de garantía do dereito á promoción da autonomía personal e atención á situación de dependencia. A asignación do nivel mínimo ás comunidades autónomas realizarase considerando o número de beneficiarios, o grao de dependencia e prestación recoñecida. No segundo apartado establece que o financiamento público deste nivel de protección correrá a conta da Administración Xeral do Estado, que financiará anualmente os recursos económicos na Lei de Orzamentos Xerais do Estado, de acordo cos criterios establecidos no artigo 32. É dicir, segundo isto, o nivel mínimo que se paga por cada persoa atendida mensualmente debe financialo a Administración Xeral do Estado. O certo é que dos 100 euros que deberá chegar para o grado 1 só aporta 76 euros e tan solo 130 euros para o grado 2 cando deberá aportar, neste caso, 150 euros. Isto supón que, dende a entrada en vigor do Real Decreto, a débeda con Galicia polo impago das contías mínimas ascenda a 12,3 millóns de euros adicionais. E non é un importe fixo mensual, senón que se trata dunha débeda que crece mensualmente na medida en que Galicia, a nosa comunidade autónoma, cumprindo coas súas obrigas, incrementa mensualmente o número de persoas atendidas. Este novo decreto de dependencia do Goberno Central obrigou a reformar a normativa autonómica, a buscar financiación nun momento no que o exercicio económico galego xa estaba comprometido. Para a nosa comunidade, a entrada en vigor deste Real Decreto supuxo un sobrecuste de 80 millóns de euros adicionais. Esta norma tamén variou as intensidades do servizo de axuda no fogar, entre un 85% para grado 1 e máis dun 34% para grado 3, que lles afecta ás administracións locais, como antes se manifestou. O Goberno Central actuou sen consultar os concellos se tiñan capacidade para ampliar as horas ou non, se os contratos vixentes admitirían este incremento ou se había financiación e traballadores para levála a cabo. Ante esta situación, a Xunta de Galicia tivo que incrementar os complementos autonómicos para que os galegos con dependencia non tiveran que pagar máis polos mesmos servicios. Ademais, o Goberno Central tamén ten a obriga de financiar o nivel acordado, tal e como establece o artigo 10 da norma, o artigo 10 da Lei de Dependencia. Debido á prórroga dos orzamentos do ano 2023, a achega da Administración Xeral tamén se ve conxelada. Non se incrementa o importe do nivel acordado a pesar de que a Administración galega cumpre cos seus compromisos establecidos no convenio. Por todo o exposto, sométese por parte deste grupo a consideración deste pleno a seguinte proposta de acordo que se divide en tres aspectos. Primeiro, que cumpra, instase ao Goberno de España que cumpra co artigo 9 da Lei de Dependencia e achegue os importes mínimos por cada dependente atendido, establecidos polo seu propio Real Decreto de reforma do sistema de dependencia que estableceu e que está obrigado a financiar. En segundo lugar, que salde a débeda con Galicia polo incumprimento do pago das contías mínimas das prestacións económicas dende a entrada en vigor do decreto. E, en terceiro lugar, que cumpra a Lei de Dependencia que lle obliga a financiar, como antes manifestamos, o 50% e salde a débeda acumulada con Galicia, abordando o déficit estrutural da financiación da dependencia. Gracias. Para fixar a posición do Grupo Socialista ten a palabra don Pablo Rivera. Boas tardes de novo. Pensei que ia a defender o señor Ameijide, xa que lle gusta tanto Sabina. Hai unha frase, unha canción de Sabina que dice: es mentira que no te haya mentido, que no te mienta máis, que un bolo repetido merezca ser verdad. Porque esta moción do Partido Popular, unha vez máis, es mentira, señor Balado. Eu, de verdade, que vostede se atreva a decir o que di esta moción, que a súa formación, que ademais é licenciado en Dereito, eu non sei onde le vostede que no artigo 9 da Lei de Dependencia se diga que o Estado ten que participar do 50% da financiación. Eu non sei que Real Decreto leu vostede. Se o único que fixo ese Real Decreto precisamente fixar as cuantías mínimas. Sabe onde aparece o 50%? Por si me quere atender e non cometer esa metedura de pata tan garrafal que acaba de cometer o Partido Popular. No acordo de investidura entre PSOE e Sumar, que se comprometeron a chegar ao 50% da financiación a nivel estatal. Entón, vostedes retorcen
eu non sei que queda dese partido que antes non mandaba anónimos, que non compraba vontades, eu non sei en que están metidos, pero son uns mentirosos compulsivos. E sempre yo lo acabo demostrando. O artigo 9 non di absolutamente nada deso. O artigo 9 remite ao artigo 32, que tampouco di nada deso. Cos acordos se establecerán por convenios bilaterais entre o Goberno do Estado e as comunidades autónomas. Non digo que non é. Lea a Lei de Dependencia, mira por donde queira, lea o Real Decreto, que gracias a un goberno progresista se fixan as cuantías mínimas e máximas que antes non aparecían na lei, e vostedes o que lle fastidia é iso, porque vostedes facían todo o seu antoxo. O seu antoxo. O sea que eu creo que esta moción xa debían retirar, porque non para nada cumple co que vostedes din que fai. Ese artigo novo non di eso, ese Real Decreto non di nada deso, e forma parte dos acordos internos de investidura dun goberno progresista. A débeda histórica, pois sí, hai unha débeda histórica, aí doulle a razón. 5.400 millóns de euros, a que se contraeu dentro do 2012 ou 2018. Sabe quen gobernaba, señor Balado? O señor Rajoy, o de sempre. Non me pode negar a evidencia. 5.400 millóns de euros de débeda histórica contraída polo Partido Popular, polo seu goberno. Eu non vin que vostedes perdesen demasiado tempo en pedirlle ao señor Rajoy que financiase ou dotase de máis financiación a lei de dependencia. Non o vin, será que se olvidaron, andarían noutras lerias. Pero 5.400 millóns. E sabe que fixo o goberno do Estado? Triplicou, e incluso un pouco máis, a axuda en dependencia á Comunidade Autónoma de Galicia. Triplicou. Pasou de 66 millóns de euros a 210 que vai a recibir agora. Pode comprobalo, non lle estou metindo, estou lle dando datos reales. Vostedes queran relatos, que malo é Pedro Sánchez, que malo é o goberno tal, tiene que financiarnos máis, pero que a realidade, todo isto que vostedes están agora disparando hacia Madrid, están desviando a atención hacia Madrid, é por un motivo, baixo o meu punto e humilde punto de vista político, claro. A política en materia de servicios sociais da Xunta de Galicia está en quebra. A conselleira está, asustada, non, e podo entendelo, ter sobre as súas espaldas a responsabilidade, xa o dixen antes, de ter 15.000 persoas maiores en atender e 10.000 dependientes sen valorar, mellorará nuns meses, dixo antes, madre mía. Non é só culpa dela, tampouco, é culpa dunha política errónea, nefasta, privatizadora do Partido Popular, dende que Feijóo foi presidente da Xunta de Galicia e ora o señor Rueda hereda un sistema quebrado absolutamente, que demostra que a privatización dos servicios sociais non funciona. E vostedes disparan absolutamente contra todo o que se move porque son incapaces de asumir toda esa súa xestión, incluída esa xestión que fixo o Goberno do Estado dándolles un PERTE social que vostedes paralizaron co cantidade de mortes que supuxo eso, porque moita xente aparece nas necrolóxicas por a súa culpa, e vostedes son os responsables deso, por non atender e valorar os maiores de Galicia, e iso vai pesar sempre. Moitas gracias. Señor Rivera, polo grupo do BNG, ten a palabra dona Iria Castro. Grazas, presidente. Ben, isto casi é unha segunda volta da moción que debatíamos antes. E quero comezar a miña intervención un pouco desmentindo o que sempre dio o señor Balado, que nós nunca lle pedimos ao Goberno do Estado que pagase a súa parte. Mentira, xa trouxemos anteriores propostas nas que se lle pedía tanto a Xunta de Galiza como ao Goberno do Estado que cumpliran a súa parte. O PP, nese caso, o que fixo foi votar en contra porque parece ser que a Xunta de Galiza, que é quen ten as competencias, non se lle pode pedir nada. Malas noticias, vostedes tamén gobernan, non é todo culpa de Pedro Sánchez. Ben, isto, o que estaba comentando, xa fixemos esa petición, pero o PP parece ser que estaba en algún tipo de negacionismo financeiro, sobre todo,
Pero nós xa fixemos a demanda porque temos claro para quen traballamos, nós non servimos a Madrid, nós servimos aos galegos e as galegas. E, ademais, hai que repartir as culpas. Como decía o compañeiro Pablo Rivera, Pedro Sánchez non leva gobernando 20 anos. Nos datos que hai dispoñibles, vese que o goberno do Estado español non está a cumprir coas súas obrigas, non nos escondemos, pero tampouco os cumpría o executivo de Mariano Rajoy. Atendendo os datos homoxéneos dos certificados de gasto, nos 5 exercicios completos con Pedro Sánchez na Moncloa, dos que hai información comparable, do 19 ao 23, para chegar ao 50% do financiamento da dependencia en Galicia terían que achegar 395,95 millóns de euros, máis dos que achegou. Pero na etapa de Rajoy o desequilibrio foi máis constante e o que deixou sen pagar a Galiza para equilibrar a balanza da dependencia ascende a 575,74 millóns, sempre atendendo a información dos certificados de gasto dispoñibles no inserso. En total, a débeda do Estado con Galicia en materia de dependencia entre 2012 e 2023 ascendería a 981 millóns de euros. Entón, é culpa só do actual goberno estatal ou isto leva sendo un problema durante os últimos 15 anos do goberno do PP, pero antes de 2019 non reclamaban nada porque vostedes tamén estaban gobernando na Moncloa? A xestión da dependencia que vostedes ostentan viña de antes, non é só agora con Pedro Sánchez. Pode ser que tamén, por puro electoralismo, votaran que non o decreto ónibus que subía as pensións e mantiña a gratuidade do transporte, pero despois viron os pensionistas en pé de guerra e mudaron o voto de novo facendo un ridículo increíble. Sí, pero ainda deixaron fora as entregas a conta do ano 2024, que supoñían 702 millóns de euros para Galiza, que poderían supoñer un alivio para as contas da Xunta, pero isto non o din verdade. Estes cartos non os necesitan, necesitan os outros. Eu entendo a situación, a urxencia e a preocupación, porque todos somos conscientes das dificultades ás que nos enfrentamos no servizo de dependencia en Galiza. Pero non será tanta pola súa parte se ata o de agora votaron ata en 3 ocasións que non a subir o financiamento do SAF de 12 a 20 euros, a duplicación dos equipos de valoración, e só queren regar a xente con bonos que fan que esta xente non poida acudir aos servizos públicos e teñan que acudir á privada. E é outra forma máis, outra nova forma de privatizar os servizos públicos, porque o PP nesto sí que é creativo, por iso non fortalece unha rede pública de escolas infantís, teñen as casas niño, privatizando por outra parte, o mesmo que as casas do maiores, non fan residencias públicas, por isto, e agora o que lles queda por privatizar é o informe social, que é no que están traballando agora mesmo para crear ese nicho de mercado. O informe social é o único que garante que o recurso solicitado sexa o idóneo para a persoa solicitante. De que estamos falando aquí? Estamos falando só de financiamento ou estamos falando de partidismo político? Que é o que lles importa a vostedes? O seu propio partido ou os galegos e as galegas? Grazas. Moitas gracias, dona Iria. Ben, señor Balado, segundo turno. Sí, gracias. Bueno, señor Rivera, di vostede que a moción que é todo mentira. Mentira será, pero os seus compañeros do Partido Socialista de Santiago no Parlamento non dixeron que fora mentira, non votaron en contra, abstivéronse. Lle vou ler o artigo 32, parte do artigo 32, que calquera pode consultar. Apartado 2. La Administración General del Estado asumirá íntegramente el coste derivado de lo previsto en el artículo 9. Apartado 3. Párrafo final. La aportación de la comunidad autónoma será para cada año al menos igual a la de la Administración General del Estado como consecuencia de lo previsto en este apartado y en el apartado anterior. Eu non lle vou chamar mentiroso, porque non me parece correcto insultar a ninguén. Eu só lles vou a pedir os que teñan dúbidas de que en mente ou non, que comproben o que di o texto da lei. Dá igual o que usted diga. Usted pode se poñer patas arriba se quere. O que di a lei é o que di a lei. Isto non vai de formación, de se un ten carreira ou non ten carreira, vai de se sabe ler ou non se sabe ler. E cando non se sabe ler e non se entende o que se lee, pois hai un grave problema. Claro, a mellor é que vostede a mellor non está preparado para ser deputado provincial, pode ser, pero non vou entrar nesa valoración e non vou entrar nos insultos. Eu non entendo por que son tan reticentes en recoñecer o que di a lei. Nosotros non lles estamos pedindo que falen mal do goberno, non lles estamos pedindo que falen mal do Partido Socialista, estamos lles pedindo que recoñezan o que di unha lei promulgada por o Partido Socialista no ano 2006, efectivamente, é dicir, que reclamen para Galicia o que consta na lei. E, además, xa lles dixen, esta mesma moción foi presentada polo Grupo Popular no Parlamento galego, foi presentada.
obtivo o apoio do Bloque Nacionalista Galego. E o Partido Socialista non quixo votar a favor, parecenos correcto, non querería ir en contra dos intereses de Madrid, pero abstívose. En ningún momento dixo o Partido Socialista no Parlamento Galego que era todo mentira o que se dicía na moción. Se se colle a acta de sesión, non se dice que sexa todo mentira, non se dice o que se está a decir no pleno desta institución. Por lo tanto, o que vimos a pedir é un pouco de coherencia. Coherencia co que di a lei, en primeiro lugar. Coherencia co que veñen manifestando dende hai tempo todas as comunidades autónomas. E coherencia, sobre todo, cos galegos e galegas e cos dependentes. Por lo tanto, ata que o Goberno Central non pague o que se debe para a atención á dependencia, os dependentes, por moitos esforzos que faga a Xunta de Galicia, por moitos esforzos que fagan as comunidades autónomas, nunca van dar feitos esforzos suficientes para que esteñan ben atendidos e para que teñan recoñecido o seu dereito como teñen que recoñecer. Nada máis. Moitas gracias. Señor Rivera, seu turno. Sí, non sei, ofendeuse, se hizo o ofendidito el señor Balado, pero mira, vou dicir unha cousa, isto non vai de ler, aí está equivocado, vai de interpretar. E cando un abogado en exercicio como vostede non sabe interpretar unha lei, o inhabilita como abogado e como deputado provincial. Así que Dios nos pille confesados. Aí estamos. O sea, non sabe interpretar unha lei donde non di que o Estado teña que asumir o 50% para nada. Sei ler e sei interpretar, e non son licenciado en Dereito. O sea que vaya estudiando un pouco mellor as leis. Por dependencia está claro que vai xustiño. Dito isto, volvemos ao de sempre. A débeda habrá que pagala, claro que hai que pagala. Neso sí que coincido con vostede. Pero, quero dicirlo alto e claro, e néguemo tamén despois, diga que tamén aparece na lei, é unha débeda de 5.400 millóns de euros contraída do ano 2012 ao ano 2018 por o goberno do señor Rajoy. E Rajoy, que o saiba, é do Partido Popular. Iso hai que dicilo, porque despois vostedes din o que lles apetece, e cortan o que lles apetece, e depois, claro, a xente non sabe a verdade. Eu vou non dicir, a min dá igual que me falten o respeto, eu aguanto con todo, non se preocupe, señor Balado, que son bastante duro, ainda que me vexe así flaquiño como ven. O sea que non se preocupe por eso. Decía Castelao, como sempre decía ben, que a hipocresía é un pecado que non se perdona. E vostedes, pois, hoxe aquí, volven outra vez, como fixeron na anterior moción, como fan ca residencia de Becerreá, montan cirio, e despois non apoian, falan aquí de que o noso modelo está destruído, pero sigo sin saber cal é o seu modelo. E logo, se outras comunidades autónomas pagan, por que Galicia non paga? Por que Galicia está a cola nos servicios sociais e na atención á dependencia a maiores en todo o Estado español? Pois non, e mire, pois o Goberno do Estado se comprometeu nese acordo que lle digo a asumir o 50%. Iso vai supoñer a Galicia pasar dos 66 aos 210 millóns de euros para a dependencia. Vostedes convertiron os servicios sociais, a sanidade, nun negocio, nun auténtico negocio, e agora está en quebra, porque, ao final, quen sostén a sociedade, unha sociedade democrática, son os servizos públicos. Empecen a metelo na miola. Isto non é só unha cuestión ideolóxica. Estamos a xogar ca vida de moitas persoas, concretamente nesta provincia, concretamente en Galicia e concretamente que é un dereito, teñen dereito a ser atendidos, teñen dereito a ter un servicio e unha lei de dependencia financiada. E por eso nós, para que vexan que non temos ningún problema, pois introducimos o que dice que vostede ven na lei, pero non ven na lei, que se financia o 50% por ambas administracións e que os concellos queden liberados. Gracias. Moitas gracias, señor Rivera. Polo Brega, de doña Iria. Grazas, presidente. Ben, señor Balado, saber ler... Non sei se isto xa é cuestión de saber ler ou non, de saber interpretar ou non, o que sí que hai que facer é facer un pequeno percorrido para saber onde estamos hoxe e como chegamos hasta aquí. Xa falamos desa débeda tamén que se contraeu durante o goberno do señor Mariano Rajoy e que vostedes non solicitaron naquel momento. Falamos tamén de que bloquean a entrega a conta de 700 millóns da Xunta de Galiza,
Pero que tamén hai que saber que cando o Goberno Central creou un plan de choque despois da pandemia 2020-2023, aumentou significativamente o orzamento para as comunidades e o PP, a través da Xunta de Galiza, fixo caixa. Porque, por unha parte, lle aumentaron o orzamento e, por outra parte, o PP fixo recortes na dependencia. E así se desprende dun estudo elaborado pola Asociación Estatal de Directores e Xerentes en Servizos Sociais, segundo o cal o Goberno de España aumentou no período citado, 2023, con ese plan de choque, a súa chega para a dependencia nun 138%, fronte ao 9% de incremento das comunidades autónomas. Así, de todas as comunidades autónomas, 3 diminuíron durante o citado plan de choque o gasto na atención a persoas en situación de dependencia. Castela e León, Galiza e Aragón. Galiza, menos 6,4%. A asociación cualifica de especialmente cruentos os recortes que se produciron na Galiza, a comunidade con menor porcentaxe de persoas atendidas sobre a poboación potencialmente dependente, un 16%, fronte á media estatal que está nun 23%. Polo tanto, cando máis investiu o Goberno do Estado español, máis recortou o PP na Xunta de Galiza, e daqueles polvos estes lodos. O que temos que ter en conta é para que se reclaman estes 2.500 millóns. É certo que hai unha débeda e que o Estado ten que pagala, pero vai haber unha correlación directa entre ese investimento e as medidas que ten que aplicar a Xunta con respecto á dependencia. Nos registramos esta emenda de engade onde lle pedimos que asuman as súas competencias e as súas responsabilidades, porque as teñen, porque eses millóns non garanten nada. Eses millóns o que teñen que garantir son medidas como as que lle pedimos aquí, que dupliquen os equipos de valoración para poder obter o PIA canto antes, que se comprometa a subir o financiamento do SAF de 12 a 20 euros, que xa estaba negociado ca FEGAMP, e que aínda non se subiu, e se comprometa a pôr en marcha un servizo de residencias para dependencia público para paliar a falta de investimentos sociais, porque vostedes teñen as competencias e son vostedes quen están tratando os cidadáns de toda a provincia de Lugo como persoas de segunda, de terceira ou de cuarta. Teñan en conta esta emenda. Grazas. Muchas gracias, doña Iria. Señor Balado, turno de peche. Ben, pois sí, respecto a estas emendas que nos presentan o Partido Socialista e Bloque Nacionalista Galego, pois temos que dicir que case parecen unha broma polas peticións que conteñen. A do PSOE, porque lle volvo a dicir, con todo o respeto, señor Rivera, non debeu ler a nosa moción, porque pide ao Goberno de España que entre ele e a Xunta de Galicia financien o 50%. O curioso é que ainda foi a máis, ainda se enfangou máis con respecto á afirmación que dixo no turno anterior, cando dixo que efectivamente non viña na lei, pero en cambio pídeo por vía de emenda. Non podemos admitilo. Se o pide por vía de emenda, de onde saiu? Por compasión, entonces o pide. En segundo lugar, a do BNG, porque tamén piden por vía de emenda parte do que incluímos na moción, é dicir, que se dupliquen os equipos de valoración. Acaban de votar na moción anterior pedindo que a Xunta retire un plan de reforzo no que se pretende duplicar os equipos de valoración e agora piden, é dicir, votan en contra e agora piden que se dupliquen os equipos de valoración. Non podemos admitir estas emendas e nos agardamos que nos apoien, cando menos como se fixeron ou como fixeron os seus compañeiros e compañeras no Parlamento galego. Nada máis e gracias. Muchas gracias, señor Balado. En definitiva, que dice? Que non acepta as emendas ou que sí? Que non, ninguna das dúas. Moi ben, pois nada, rematado o debate, sometemos a votación. Votamos. Votos emitidos 25, a favor 12, en contra 10, hai 3 abstencións. Queda aprobada a proposta do Grupo Popular. Pasamos ao punto número 12, que é unha moción do Grupo Provincial Popular para reclamar ao Goberno de España un novo plan director do corredor atlántico para evitar o illamento da provincia de Lugo, garantindo a conexión coa alta velocidade e investimentos en infraestructuras. Dictamen da Comisión, por favor. A Comisión Informativa de Asuntos de Pleno, por maioría, coa abstención do señor presidente don José Tomé Roca e dos señores e señoras deputados e diputadas don Pablo Rivera Capón, don Francisco Cajoto Caserío e dona María del Carmen López Moreno, representantes do Grupo Provincial Socialista, e da señora deputada dona Iria Castro Fernández, representante do Grupo Provincial do BNG,
Acorda dictaminar favorablemente a moción presentada e levala ao Pleno para a súa aprobación se procede. Moitas gracias, señora Mejide. Turno de explicación da iniciativa. Moitas gracias, presidente. Sabe que o viernes casi coincidimos ali na zona da estación do tren por motivos distintos, eso sí que é verdade. Porque dende o Partido Popular estábamos denunciando o total illamento en materia de infraestructuras que sufre a nosa provincia e vostedes iban a aplaudir enfervorecidamente a chegada do delegado de goberno e supoño que a non chegada das infraestructuras nin do AVE. E eu pregúntome, que celebran vostedes? Exactamente que celebran en materia de infraestructuras? Que vamos a ter a primeira estación intermodal sin trenes? Igual celebran eso. Que van a celebrar que temos a peor conexión por tren de Galicia de todo o entorno, que temos as peores frecuencias. Celebran que quedamos fora da alta velocidade en España. Non somos a única provincia do entorno que quedamos fora. Quizáis quedaban para celebrar que quedamos fora do corredor atlántico de mercancías. Exactamente que motivos teñen para celebrar? Porque eu, de verdade, que ningún lucense creo que tengamos ningún tipo de motivo para celebrar as infraestructuras que nos trae o señor Sánchez a nosa provincia. E para colofón, chega o delegado de goberno a decir que Galicia vai a ser o referente en materia de mobilidade. Supoño que nese momento, nese mismo intre, acababan de declarar a independencia de Lugo. E con Galicia non se referían a Lugo. Porque claro, que Lugo queda fora de todo. Fora de absolutamente todo. Lugo só pode ser referencia hoxe en materia de illamento, en materia de infraestructuras, en materia de mobilidade. Pero conexión con que? Exactamente con que? O 29 de xaneiro aproban este documento. Volven a presentar por enésima vez este documento. Mandan aí ao alto comisionado do Corredor Atlántico para presentar as bondades do goberno socialista. Este é o plan director. Este. Pero é que no GPS do socialismo desapareceu a provincia de Lugo. É que nos planos de Moncloa desapareceu a provincia de Lugo. Non sei quen o tachou, non sei quen levou o TIPEX, non sei se o TIPEX o levou o señor Besteiro cando anduvo por ali, se o levou a algún do bloque ou se o levaron outros dos socios de goberno. Pero a realidade é que se collemos calquera plano, sale a Coruña, sale Santiago, sale Pontevedra, sale Vigo, sale Ourense, sale Oviedo, sale Gijón, sale León, sale Zamora. Saben que non sale Lugo. Lugo non sale en ningún dos planos. Olvidáronse de pintalo, ou borraron, non sei cal foi a situación. Saben que provincia queda fora de todo? Digo yo, volvo a repetir, a nosa. Non se cumple con ningún dos parámetros necesarios, ademais, para a interoperatividade do ferrocarril co resto de Europa, porque nin cumplen velocidades medias, exixe como mínimo en mercancías 100 km por hora e en tráfico de viaxeiros 160, e sabemos que as infraestructuras aquí van a quedar, unha vez rematadas as obras, con unha velocidade media de 75 km por hora. Eso é o que din os informes. E Lugo nin sequera está tampouco na red básica de circulación en materia de ferrocarril, non está en ninguna das redes. Miren, si que o único que é capaz de salir un planiño na red global dunhas actuacións para electrificación e supresión de pasos a niveis, e unha imaxe vale máis que 1000 palabras. É que hasta cando se lle cola Lugo, colase en gris, en blanco e negro. Decíalles fai un momento que vostedes viven anclados no blanco e negro, e aí están en gris, como en gris é o goberno desta Diputación. Lugo queda fora de absolutamente todo. E vostedes, ante esta situación, os quedan para celebrar ali, quedan para celebrar ali na estación, chaman a súa filial asociativa para darlle un premio ali nunha cuchipanda ao ministro de Infraestructuras, para agradecer que nos deixaron fora da alta velocidade, fora do corredor de mercancías, fora dos investimentos en materia ferroviaria, fora das 3 variantes necesarias para ter alta velocidade, fora de todo. E iso supoño que é o que celebran. Pois, oigan, a verdade é que dende o Partido Popular presentamos esta moción porque creemos que Lugo merece algo máis. O primeiro, merece que modifiquen este plan director de infraestructuras para que Lugo figure no mapa. O primeiro é que merece competitividade os nosos autónomos e as nosas empresas. E o que creemos que merecen é non máis que o resto das provincias nin o resto dos territorios, pero cando menos o mismo. E Lugo queda totalmente illado e totalmente apartado do resto de infraestructuras que si teñen Asturias, León, Zamora
Ourense, Pontevedra e Coruña. Neguen, o señor Rivera dirá que non sabemos ler, pero un plano e unha imaxe vale máis que 1000 palabras. Gracias, señora Mejide. Señor Rivera, seu turno. A ver, señora Mejide, de verdade que vostede está falando en serio. Porque, a ver, hai unha canción que vostede moi... Non, que me fai moita gracia o que di. Porque se o que di é en serio, ten un problema de personalidade importante. Porque, mire, hai unha canción de Bob Dylan que di I don't believe you, é dicir, non te creo. É que non son capaz de entender. De verdade, isto digo casi personalmente, non quero meter a ninguén do meu partido político aquí. Como alguén que está nesa bancada pode dicir tal cantidade de barbaridades xuntas sin haber dito un só dato real e se queda tan ancho e non se pon colorado. De verdade, eu non sería capaz, digo yo así, eu teño outra forma de ser, cada un é como é, e respeto moito, pero que me parece unha barbaridade o que vostede estaba a dicir. Que o Partido Popular pronuncie a palabra intermodal, a min é que de verdade, me excita políticamente debatir contra vostede, porque mo pon tan fácil. O sea, intermodal que a señora Ana Pastor, o señor Rajoy, deixaron nun caixón. Vostedes puideron ir a criticar as infraestructuras a Lugo porque dese caixón o sacou un goberno social. Eu, a verdade, non sei que fixeron. Bueno, esa é a diferencia. Uns suben, outros baixan, pero foron a criticar o corredor atlántico. Madre de Dios. De verdade que increíble. Teño que parar para coller aire, porque por non dicir algunha barbaridade. Pero o señor Rajoy deixou sin executar 2.000 millóns de euros. 2.000 millóns de euros. Que parte tiñan feita vostede? Fala do tren, de blanco e negro. Pero se con vostedes o tren era o da bruja piruja, ese que facía chuchu. Pero, por favor, que tuvemos que invertir máis de 500 millóns de euros en electrificar a liña de Lugo a Monforte. Pero sería por algo, porque vostedes non electrificaron. Digo eu. Porque se estuvera electrificado, mellor xa tiñamos aquí a intermodal, se vostedes a deixaron aí. Fala vostede por aclararlle outro dato, porque non é todo ler, hai que saber interpretar tamén. Plan director presentado na Coruña sobre a rede básica ferroviaria. Hasta o propio presidente Rueda lle felicitou o ministro dicindo que estaba ben, o valorou positivamente. E vende vostede dicindo aquí que non, que está todo fatal. Mire, con vostedes estaba nunha rede global, para que o sepan, o corredor atlántico, que levaba unha previsión de execución ata o ano 2050. O metelo nesta rede básica, como meteu o goberno, a execución está prevista ata o ano 2030. E voulle dar algún dato. Ese plan director contempla un investimento, voulle dicir despacio, para que non lle dé un tarambaina, 5.373 millóns de euros. Voulle dar outro dato. No 2024, se pode velo no Boletín Oficial do Estado, licitáronse 1.046 millóns de euros e adxudicáronse 2.000... son tal cantidade que me poño nerviosa. Depois dicen que non se inverte. 2.038 millóns. Desos 1.000 millóns son para a conexión ferroviaria Vigo, Guixar, Monforte, Covas. 980 para o eixo ferroviario. 2.251 para o eixo Santiago, Ourense, Gudiña. 792 para os portos galegos. 63,7 para os aeroportos Coruña, Santiago, Vigo. Claro, un ve isto e di, pero de que me está falando? Eu non sei de que me está falando, porque non entendín nada do que me dixo. Que se o corredor atlántico, non sei que. E despois, claro, a doble moral, porque obvia algo importante. Para que ese corredor funcione, para ter un corredor ferroviario de mercadorías, está o Porto Seco. Amigo, o Porto Seco. Está moi forte, non é porque este aquí o presidente, pero o Porto Seco levan todos os anos 750, bajamos a 500, pero sigue sin accesos e sin muelle de carga. E non sei se o sabe. Eu tamén o preguntei, pero sin muelle de carga, difícil,
cargar os tres de mercadorías. E iso teno que facer, que non ten que facer a Xunta de Galicia. Entón, pareceme moi ben. Se eu defendín esta mesma moción cando gobernaba o señor Mariano Rajoy e vostedes votaron en contra, que mo recordou outro día aí o Facebook. Dixo, estaba García aí diante, defendín esta mesma moción e vostedes votaron en contra. Así nos vai. Fan unha cousa nun lado e outra no outro. Gracias, señor Rivera. Polo grupo do BNG ten a palabra don Daniel García. Moitas gracias, señor presidente. Para o BNG, o impulso do corredor atlántico é de vital importancia para loitar contra o despoboamento e propiciar o fortalecemento da economía, non só de Galicia, senón tamén de todo o noroeste peninsular. A nosa eurodeputada, Ana Miranda, leva trasladado na Eurocámara a preocupación pola falta de conexión de Galicia co norte de Portugal ata polo menos o ano 2030. O corredor atlántico debe permitir a cohesión do propio territorio galego e da súa conexión co norte de Portugal. Galiza e o norte de Portugal teñen que estar conectadas tamén por alta velocidade e non podemos seguir excluídos neses prazos que non son de recibo para as necesidades que existen en ambos territorios. Vimos instando ao Goberno español e ao Goberno de Portugal a que nun problema transfronteirizo hai que eliminar as barreiras e fomentar máis investimentos que poidan conectar a necesidade vital, económica, cultural e de transporte que ten o noso país co norte de Portugal. Nos adiantamos que imos apoiar esta moción, a pesar de que ten certos tintes demagóxicos, obviando, como sempre fan, as necesidades urxentes que ten pendentes o Partido Popular na Xunta de Galicia coas súas competencias. Imos facerlles un pequeno recordatorio a ver se teñen de bon ver trasladarlle aos seus compañeiros da Xunta de Galicia algunhas das seguintes necesidades en infraestructuras. Para empezar pola Mariña, temos pendentes, entre outras necesidades urxentes, a execución da vía de altas prestacións Costa Norte de San Cibrao Ferrol. A liberación tamén do dique norte de Morás para o desenvolvemento da actividade comercial portuaria. O porto de San Cibrao, o maior calado da Mariña, é do que só se usa o dique sur. A dotación de solo industrial demandado en moitos concellos por moitas pequenas empresas locais, pequenas e medianas empresas que ven limitando o seu crecemento e expansión. Na comarca, en moitos concellos, os sistemas de depuración de augas residuais están completamente obsoletos, algún con máis de 40 anos de antigüedade, o que provoca serios problemas nas súas rías e nas nosas praias. Para que vexan que teñen deberes, non só poden traer unha moción demandando infraestructuras. Vou xa pola zona centro de Lugo, que temos pendente, entre outras necesidades urxentes, a rehabilitación do barrio da Tinería, na propia cidade, a que o PP ten asumido nun total abandono coa Casa da Torre e o Pazo de Dona Urraca como claros expoñentes. O amaño definitivo da estrada do Caurel, que segue cortada dentro do seu desplome en marzo do ano 2022, e que, bueno, vemos que non ten solución. Na zona sur de Lugo existen enquistamentos seculares, por exemplo, no desenvolvemento do Porto Seco de Monforte de Lemos e tamén na execución dos tramos pendentes da autovía que comuniquen por fin a capitalidade da provincia con Monforte de Lemos, como se deseñou no inicio e que tras unha política de recortes do Partido Popular quedou relegada a unha vía de altas capacidades. Nós, aínda que votemos a favor, non creemos que o Partido Popular este legitimado para vir a dar clases de patriotismo de infraestructuras a este pleno, cando a xestión de Ana Pastor ao fronte do Ministerio de Fomento entre decembro do 2014 e xullo do 2016, durante o mandato de M. Rajoy, foi condicionante do atraso en materia de comunicacións para a provincia de Lugo. Moitas grazas. Gracias, señor García. Don Antonio, segundo turno. Bueno, agradezco xa de antemán ese apoio do BNG a esta moción. Creo que é responsable e necesario para a nosa provincia. E o que sí que noto é un pouco nervioso, acelerado, diría eu, o señor Rivera. Non sei por qué. Entendo que votará a favor, porque dixo que presentara esta mesma moción fai uns anos, digo, co cual, supoño que por coherencia votará a favor. Ou vai facer bon esa frase de Groucho Marx de estes son os meus principios, se non lle gusta, teño outros.
que por outro lado parece que hoxe nesta sesión de plenos son os que utilizan. Na residencia de Becerrea acabamos de ver o modelo que serviu sempre, para os veciños de Becerrea non sirve, os que decían que a privatización era mala, agora defendena durante 298 follas. Bueno, aquí cada un sabe o que quere, pero mira, preguntaba ou decía que él non sabía de que lle estaba falando, decía o señor Rivera. Digo yo moi claro, falo da provincia de Lugo, para que non se perda. Da provincia de Lugo, a que non está no mapa da Moncloa, no GPS dos socialistas, a que non existe para ningún de vostedes. Da provincia de Lugo, da que estou falando das infraestructuras, na provincia de Lugo. Voulle decir despacio. Non lle vou decir en inglés, porque non quero, evidentemente, facerlle o seguidismo a vostede, pero mire, este é un planiño donde está a red de infraestructuras precisamente ferroviarias de toda Europa, do corredor. Ven a provincia que falta neste mapa, vena. Pois é Lugo. Para que o diga así, despaciño, vou dicir despacio para que o poida ver. Está Ourense, está Pontevedra, está Coruña, está Asturias, está León, está Zamora. Saben cal non está? Lugo. Desa lle estaba falando. Pero miren, hai outro planiño moi gráfico tamén, que é o das carreteras. O das carreteras. Miren, saben que carreteras non están? Nin a autovía que necesitamos, evidentemente, na Mariña, que dicen que acabaron de contratar outro novo estudio, pero que non hai cartos nin planificación en materia de infraestructuras para levar a cabo as obras. Saben cal non está? A estrada con Ourense, que tanto necesitamos, a autovía para poder conectarnos de verdad ca alta velocidade e non ir por ese perigo que é a Nacional 540. Saben cal non está tampouco? A autovía que debería conectar Monforte con Ponferrada, e que sería tan necesaria precisamente, e se viu agravada, e se viu tan necesaria cando estuvo cortada a autovía. Válelle esta velocidade para falar, digo, é capaz de percibir así despacio para que poida anotar todo tranquilamente. Pois mentres vostedes siguen festexando as inversións ou non inversións do goberno de Sánchez, Lugo sigue illado en carreteras, en ferrocarril, en alta velocidade, en mercancías, en clave aeroportuaria, xa non vou a falar, e en portos, porque seguimos tamén sin autoridade portuaria. Pero vostedes sigan de festa, poden chamar a súa filial asociativa outra vez para darlle outro premio ao ministro, pode nombrar fillo predilecto ao ministro se quere o señor Tomé en Monforte, ou poden facer o que queiran. O abandono é evidente. Moitas gracias. Señor Rivera, segundo turno. Como escoce a inversión, señor Ameijide. Eu non sei se esos gráficos tan ilustrativos son ben pequeniños, será para que nos vexa. Son fonte PP ou son fonte ministerial? Porque se son os do Ministerio, gustoulle o propio Rueda, xa yo estou dicindo. Eu non sei, falan aquí de mobilidade, voulle poñer dous exemplos. Cando onte chega aquí Diego Calvo, conselleiro de Presidencia, a falar de mobilidade, e a súa idea estrella é fletar un autobús os sábados pola tarde pero o Marineda City. Felicito da miña parte. Pode estar orgulloso do concepto de mobilidade. Ou tamén é curioso que o seu concepto de mobilidade o utilicen para comprar vontades, como fixeron en Viveiro. Ora resulta que a variante só era cuestión de gobernar en Viveiro. Esa é a súa mentalidade, señora Mejide. Alá vostedes, a min pareceme ben. Cada un que faga ca súa maneira de entender a política o que queira. E non comprendo como se fai esa oposición tan agresiva, tan irreal, tan falta de rigor, porque a realidade é que vostedes non soportan o que se está facendo aquí. Eu podo entendelo, porque se houve uns responsables de que Lugo quedara illado do tren de la bruja piruja, del tren chuchú ese que decía eu, foron vostedes. E ahora están intentando a ver se enganamos a xente e con un trampantojo la hacemos creer e la hacemos ver lo que non es. Pero eu xa llo dixen, mentre estemos aquí vamos falar con datos, e datos que pode contrastar vostede mesmo no Boletín Oficial do Estado, na plataforma de contratos do Estado, en Adif, en todos os sitios. Se hoxe hai progreso nesta provincia, deixou de estar illada, e aínda vai haber máis, é grazas a un goberno do Partido Socialista en Madrid. Agora se hai investimentos no corredor atlántico, agora se que hai un goberno que aposta por Lugo. Agora si hai un compromiso real cas infraestructuras. Por moito que se empeñe, por moito en que diga que nin hai corredor, nin hai trenes na estación, bueno, por lo menos hai estación, porque
Cando vostedes estaban con ese tema, señora Ana Pastor, pois, bueno, lo dejou un cajón. Menos mal que deixou a chave encima da mesa, porque senón, ao mellor, ainda seguiría sendo culpa tamén nosa. E a realidade está aí. O delegado, que é un gran delegado do goberno, parte unha boa persoa, foi anunciarlle aos lucenses o que vostedes non lles interesa que saiban, que van a ter unha estación intermodal grazas ao investimento nun goberno socialista, grazas a Pedro Sánchez. E iso tenlles que doer moitísimo cando salen os tres tenores aí, perdón, non quería dicir eso, os senadores esos que van aí, póñense aí, salen da chupipandi e se ponen aí e critican al goberno del Estado. Pero se eles levan aí toda a vida, non trouxeron nada para Lugo. Home, por favor, nada. Muchas gracias. Creo que don Daniel renunció ao seu turno e, por lo tanto, turno de peche, señora Mejide. Moi rapidamente, en canto ao bus que se refire do señor Calvo de 92 servicios, critica un. Está moi ben. É unha pena que non use a mesma vehemencia para reclamarlle os 22 o transporte que lle retiraron o seu goberno, o do seu querido Sánchez, os 22 municipios galegos, concretamente a 10 municipios desta provincia da rede estatal de transporte. Unha pena que non utilice esa vehemencia. Comprar vontades en Viveiro. Miren, ni me vou a molestar en responderlle, porque, home, que me diga isto alguén que o seu xefe de filas andaba con unha chequeira por Viveiro adiante hai uns días intentando, bueno, en fin, vamos a correr un estúpido velo nesto, porque outra cousa, vamos. Miren, o PSOE de Lugo coa nosa provincia son como a banda do Titanic. Sigan festexando as infraestructuras que non cheguen, e seguirán festexando, tocando e celebrando e aplaudindo a que nos están afogando mentre o barco se afunde. E cando se den conta, Lugo estará fundido porque vostedes estános deixando ir pola borda. Son un verdadeiro desastre, unha irresponsabilidade como políticos provinciais. Gracias, señora Mejide. Moi ben. Eu quería rematar o pleno sen ter que intervir, pero é imposible. Despois da sarta de mentiras que dixe vostede aquí, da manipulación que fixe vostede aquí en relación cos datos de infraestructuras, é que é imposible non dicir aos ciudadanos a verdade. Mire, vostede, señora Mejide, é especialista en transporte de Becerreá a Lugo, traendo os autobuses dos veciños para protestar aquí por algo que é totalmente injusto e, ademais, non vai a conseguir absolutamente nada. Fai preguntas retóricas, sabendo que ahora mesmo non se vai poder abrir a residencia hasta que se acabe todo o procedimento, como con calquer procedimento. Por certo, fíxese vostede, veciños de Becerreá, parece que hai uns de Cervantes, que eu sepa non son de Becerreá, e ali vais a facer unha residencia, por tanto será algún do PP que vengan de acompañante. Tamén os hai de Lugo, que xa me dirá a mí a ver que pinta veciños de Lugo ca residencia de Becerreá. Tamén os hai das Nogais, que en vez de pedir para Nogais piden para Becerreá, está moi ben. Incluso os hai de Coruña. Así que, de verdade, teñen ustedes unha saladía rusa en este transporte de Becerreá tremendo, Que lle parece eso, señora Mejide? Esta mistolanza para traer esta xente aquí. E logo fala que somos como o Titanic. Mira, aquí de momento o único que está afundido é vostede. De momento, é o único que está aquí afundido é vostede. Afundiuse no Concello e agora estás afundindo aquí na Diputación. E se non, o tempo. Xa veremos. Pois usted dáse moi ben insultar os demais, pero eu non lle vexo que usted florezca tanto, Me parece máis ben un huerto huérfano que florido. E iso corre logo ben o mes de maio. Mire, é que é de vergonza falar usted das 76 cando gobernaba o señor Zapatero, fíxose vostede, vostedes, os diputados do Partido Popular de Lugo, de Ourense e de León, reuníanse en Monforte para pedirle a Zapatero que fixera á vez a licitación do proxecto e a licitación da obra. Despois gobernaron ustedes 2 mandatos co señor Rajoy e non hicieron xa non obra, non digo obra, nin os proxectos. Absolutamente nada. E agora, por fin, hai un tramo que se licitará en breve. Xa yo digo para que este tranquilo. Non se volvan a reunir en Monforte porque non vai facer falta. Reúnanse noutro lado. Igual o mellor é bo que se reúnan no Caurel para facer a carretera do Caurel que está caída de fai máis de 3 anos.
igual é bo que se reúnan ali, ou que se reúnan en Viveiro para facer a variante e tamén a vía de alta capacidade desde Cervo a Ferrol, igual é bo que se reúnan aí. Vayan ustedes aos sitios importantes. E logo, mire, eu seguro que a autovía Ourense é moi importante, pero mire que a población está por Sarria por Monforte. Desdoblen ustedes a vía de alta capacidade Sarria por Monforte. Preocúpese disso, porque eu sepa, a población está concentrada nesta parte, non está concentrada en Guntín, con todos os respetos dos veciños de Guntín, ou de Taboada, ou da Barrela, que todos son importantes, todos. Pero, a población está en Sarria e a población está en Monforte, por non falar de Sober, ou por non falar de Pantón, ou non falar de outros concellos, que son o mismo que os outros que acabo de nombrar. Pero, mire, eu estuve na presentación do Plan Director de Infraestructuras. Estaba o seu presidente de partido en Galicia e o noso presidente da Xunta, porque é de todos os galegos, nese acto. E o señor Rueda fixo o que é lógico que faga. Dixo, bueno, ministro, ahora que se cumpla, pero o plan pinta moi ben. O sea, que ven usted aquí enmendarlle a plan ao señor Rueda felicitando ao ministro por ese plan de 5.000 e pico millóns de euros que se van a invertir aí. Pero fíxese vostede, é que ademais vostede ven aquí a mentirnos, porque vostedes, Partido Popular, goberno de Rajoy, situaron o corredor atlántico de mercancías na rede global. Na rede global. E foi este goberno do malo malísimo Pedro Sánchez que non meteu na rede básica, que vai a 2030. Xa sabemos tamén que nunca se cumplen os plazos. O 2050 irá ao 55 e o 30 irá ao 33 ou ao 35. Xa o sabemos. Pero en todo caso hai 20 anos de diferencia, E iso fixo este goberno. Este goberno. E logo falar de intermodal de Lugo, que eu creo que o compañero se equivocou. Porque non é que lo dejaron en un cajón. Non, non, non. Isto quedara contratado por Pepe Blanco, ministro de Fomento, e Ana Pastor rompió ese contrato. E hubo que indemnizar a empresa adjudicataria. Como poden falar de eso? Que teñen un atrevemento de verdad. Que panota isto, ten que poñer un marco, hombre. E logo, que dicir do Tribunal de Contas? Por certo, un Tribunal de Contas nombrado gobernando o Partido Popular, co cual a maioría non era do Partido Socialista. Non era a proposta do Partido Socialista. Tribunal de Contas dice exactamente que nos períodos de doña Ana Pastor o Adif non cumpliu ningún solo dos objetivos, ni uno solo. Lea usted o informe do Tribunal de Contas do Estado. Etapa de Mariano Rajoy. Por favor, quen cortou o AVE a Galicia a doble vía nese tramo que falta? Ana Pastor, se está saliu na voz de Galicia. E sabe o que fixo doña Ana Pastor? Chamou a unha representante do Partido Socialista para que falara ca voz para que non deixara quedar mal. Pero se eso hai que ter atrevemento, hai que atreverse. Iso ocorreu así, tal como eu estou contando. Por favor, hombre, por favor. E logo, claro, ustedes, como non teñen outra cousa que facer, contraprograman. Que ven o delegado do goberno a visitar as obras, por certo, ben que van, as obras da estación intermodal, e que dentro dun ano estará en servicio, que é o que lles molesta a vostedes, que dentro dun ano está en servicio, van e contraprograman uns vetiños máis arriba dicindo que non existe o que se existe. Mire, se existe que está contratado a mellora da vía de Monforte a Covas, na entrada con León. E mire, se existe que está en estudio o túnel novo de Manzanal. Es que, de verdade, usted non pode mentir así, hombre. Ten que pedirle perdón aos ciudadanos. E poden contraprogramar o que queiran. De momento non lles deu resultado. E eu creo que non lles lo vai a dar. E por eso están tan preocupados. E mire, nós o que queremos é mellorar a provincia de Lugo. Ese é o que queremos. Non queremos deixar legados. Nós o que queremos é mellorar a vida dos ciudadanos. Os legados para quen nos queira, os legados para outros. Pero de verdad, pídolle por favor, non minta con este desparpajo cambiando a realidade das cousas, porque a realidade é a que é. E gracias a isto ao goberno de España, ese malo malísimo, Lugo volve a estar no mapa das infraestructuras, porque o que se fixo de Ourense a Lugo non o fixo o PP, ou fixo o PP, metendo 560 millóns de euros. Fixo o Partido Popular.
Poñeron ustedes a electrificación, melloraron toda a vía, fixeron o túnel do Ural, renovan a estación de Monforte, suprimen os pasos a nivel que están suprimindo. Hombre, pero por favor, como ten ese atrevimento? Menos mal que dá igual que diga o que diga, porque os ciudadanos saben a realidade. E de momento, señora Mejide, o resultado é o que é. Así que, mire, nós vamos a seguir traballando polo ben dos veciños de Lugo, polas infraestructuras da provincia de Lugo e o legado para outros. Moitas gracias e vamos a someter a votación a iniciativa do Partido Popular. Votamos. Votos emitidos 25, votos a favor 15, en contra 10, non hai abstencións, por lo tanto, queda aprobada a proposta do Grupo Popular. Pasamos ao punto número 11, o punto número 11 non, o punto número 13. Punto número 13, que é dación de conta do acordo da Xunta de Goberno relativo á modificación e sustitución de investimentos incluídos no Plan de Diputación 2024 polo Concello de Becerreá. Punto número 14, dación de conta das resolucións de presidencia adoptadas durante o mes de xaneiro de 2025, comunicacións de presidencia que non hai, e 16 rogos e preguntas regulamentariamente formulados. Polos datos que teño aquí, hai dúas preguntas e dous rogos. A primeira das preguntas a formula don José Pardo, así que ten a palabra. Buenos días a todos, señoras e señores diputados, señor presidente. O Concello de Outeiro de Rei vén de recibir unha comunicación de data 18 de 2 de 25 da Unidade de Coordinación e Xestión Territorial da Deputación de Lugo, asignada polo seu responsable. A través da que se lle traslada que na vía provincial LU P3906 Bonxe-Vilar Paz existe unha rede de saneamento do Concello que discurre pola marxen dereita da mesma e que se atopa deteriorada en dúas zonas, a altura do PK 580, marxen dereita, a altura do PK 630, marxen dereita. Neste escrito requérese ao Concello para atender que ten a competencia nesa materia, que no prazo máximo dunha semana inicie os trámites precisos para levar a cabo a reparación necesaria para evitar riscos en dita estrada de titularidade provincial. E indícalle que de non atender a citado requerimento, calquera incidencia relacionada coa seguridade viaria nos dous puntos sinalados, a responsabilidade será exclusivamente do Concello. E a pregunta é: ten conocemento, señor presidente, de dita comunicación remitida dende a Unidade de Coordinación e Xestión Territorial da Diputación Provincial de Lugo ao Concello de Outeiro de Rei? Pois moitas gracias, don José. Esta pregunta vai dar resposta a don Pablo Rivera. Pois a resposta moi sinxela, si ten coñecemento. Quer repreguntar? Quer usted repreguntar? Don José? Quer repreguntar? Delle logo o micro. A repregunta é moi sinxela, se realmente ten coñecemento que pretende esta Diputación. Que o Concello de Outeiro de Rei faga reparacións nunha vía provincial porque a Diputación non é capaz, ou pretende que nosotros reparemos un saneamento da prisión de Bonxe o Ministerio de Interior, que vai desde a prisión de Bonxe hasta a depuradora de dita prisión, cando aí non ten absolutamente ningún saneamento nese tramo o Concello de Outeiro de Rei, e ademais unha parte desa reparación é simplemente unha fochanca que non é consecuencia do saneamento. Moitas gracias, don José. Don Pablo. Repítolle que ten coñecemento desa circunstancia. Se vostede ten algunha cousa que decir ou alegar, pode facelo. Se é un saneamento da prisión de Bonxe, se é seu, ten que arreglar vostede. Se é da prisión de Bonxe, terá que arreglar a prisión de Bonxe. É dicir, o Ministerio do Interior. Así de fácil. Moitas gracias. En todo caso, don José, a Diputación non, porque o saneamento non é noso, ou é seu ou é de Bonxe, pero noso non é. Noso é a carretera, se a estropean, teñen que arreglala.
Dito eso, rematou a pregunta, xa está. Hai outra pregunta que formula don Clemente Iglesias. Ten a palabra. Hola, bo día, señor presidente, señores e señoras diputados. O equipo do Goberno provincial afirmou en abril do ano 24, a través dunha publicación tanto na web institucional como nas redes sociales da Diputación, que a Diputación colaborou coa 15ª edición da Feira de Artesanía do Ferro de Río Torto a través dunha achega de 4.000 euros. A vista do anteriormente exposto, este grupo formula a seguinte pregunta. Quen ou quenes foron os beneficiarios de dita axuda? Gracias, don Clemente. A esta pregunta vai dar resposta a dona Pilar García Porto. Non houbo beneficiarios de dita axuda porque non chegou a tramitarse. Gracias. Quer usted repreguntar? Sí, a ver, nós temos constancia dun decreto desta Diputación onde se concedeu unha axuda de cerca de 3.600 euros á entidade, á Asociación Ferreiros de Río Torto. Era unha subvención por parte da área de Cultura con un importe de 11.500 euros, justificaron 3.600, esa información que temos nós, entonces a súa resposta non me parece adecuada. Pilar? Vostede preguntaba por unha axuda de 4.000 euros, xa lle dixen que non chegou a tramitarse unha subvención de 4.000 euros. De todas formas, non sei por que preguntas, acaba de dicilo todo vostede, beneficiarios incluídos. Moitas gracias. Moitas gracias, señora Porto. Ben, hai dous rogos. O primeiro deles formula don Demetrio Salgueiro. Gracias, señor presidente. Hai uns anos este Goberno provincial comprometeuse a aglomerar os accesos ás praias da Mariña, compromiso que a día de hoxe sigue sin estar executado ao 100%. Un tramo de 1,3 km da vía provincial, o UP6405, que dá acceso á praia de Silloi, dende o lugar de Vilasuso a LU862, quedou sen executar e a día de hoxe non dispón de firme en aglomerado. Os propios veciños e veciñas recolleron firmas para demandar esta obra ao Goberno da Diputación de Lugo e o Pleno do Concello acordaba o 25 de novembro de 2020 por unanimidade dirixirse á Diputación de Lugo para cometer esta actuación o antes posible. Daquela, o portavoz municipal do PSOE aseguraba que se estaba a redactar o proxecto para pasar a contratación e a execución das obras, pero pasaron máis de 4 anos e non se fixo nada neste treito. Recentemente, o presidente, a través dos medios de comunicación, explicaba que a Diputación de Lugo aprobara a licitación dos traballos nesta mesma estrada, pero trátase de outro tramo desa carretera que corresponde no medio das casas, que corresponde co inicio da obra. O propio alcalde do Vicedo se manifestou a favor desta mellora, pero aclara que insiste que se demanda o treito final da obra. É dicir, a actuación anunciada polo Goberno provincial non atende á demanda realizada polos grupos municipais e polos veciños e veciñas a través da recollida de firmas. Por iso, formulamos o seguinte rogo, que a Diputación Provincial executa as obras de mellora do firme na LUP 6405 en aglomerado no treito de 1,3 km que dá acceso á praia de Silloi dende o lado de Viveiro, que quedara pendente de mellora no seu momento e, polo tanto, que cumpla o acordado no Pleno do Concello do Vicedo 25 de novembro de 2020. Moitas gracias. Moitas gracias, don Demetrio. Pero eu digo unha cousa, don Demetrio. A Diputación de Lugo vai facer obras no Vicedo. E que eu sepa, o alcalde do Vicedo, conocido porque estuvo aquí nesta corporación no mandato pasado, cando acordou eso, non consultou a Diputación. Por lo tanto, me parece ben que lo acuerde. Pero a Diputación fai o que considera que debe facer. E mire se está ben feito, que outro día foi o señor Ameijide e andaba rascando que apunta un zapato e non deu atopado o bache para facer a foto. Fíxese vostede. Bueno, hai outro rogo que esta vez si formula don Antonio Mejide. Bueno, alégrame polo menos que te hierro o pleno, sacando unha sonrisa. Vamos a ver, este rogo falamos do Pacito, de que en Lugo conocemos todos como Pacito, que é a instalación anexa ao Pazo dos Deportes,
que efectivamente a raíz de numerosas peticións dos clubes e numerosas peticións durante os últimos anos, incluso tamén dentro do Partido Popular, se acondicionaron finalmente uns vestuarios, os cales evidentemente pois hai que poñer en valor que efectivamente se fixo esa obra, pero a raíz do que nos transmitiron varios clubes deportivos nas últimas datas, estes vestiarios só están podendo ser utilizados os fins de semana nas competicións oficiais, e durante a semana de luns a venres, cando hai equipos entrenando, clubes entrenando de luns a venres de 4 a 11 da noite, pois, polo que se nos transmite e o que podemos comprobar, os vestuarios permanecen pechados e non poden ser utilizados nin polos pequenos, nin, por persoas ou deportistas de todas as idades que entrenan a diario nese club. A reflexión é moi simple, non se entende que máis de 200.000 euros de investimento para a construcción de uns vestuarios nunha instalación deportiva na que entrenan ao longo da semana centos de xogadores de baloncesto, especialmente de baloncesto, evidentemente, pois non poden ser utilizados para os seus entrenamentos ou para calquera outro tipo de uso que se lle dé con fines deportivos. Por eso o que pretendemos ou o que pedimos con este rogo é moi simple. Abran os vestuarios todos os días en que haya competicións deportivas, entrenos ou calquera outra actividade deportiva no anexo que poida ser necesario que os rapaces poidan ir a facer uso dos baños públicos que hai ali, ou algo tan simple como darse unha ducha e deixar a cazadora cando van a entrenar. Gracias, don Antonio Mejide. Inda que os ruegos sabe que non se contestan, pero aquí o señor don Efrén quere decidir alguna cousa. Sí, moi breve. Os vestiarios xa están abertos todos os días, estábase xestionando cos servicios de limpeza, e si aproveito para lamentar que hubo un acto vandálico e condenalo porque, é unha estructura importante. Bueno, pois moitas gracias. Non habendo máis asuntos, levantamos a sesión.